Boas tardes. Vamos a dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno deste día 1 de marzo de 2020, no, 2 de marzo, perdón. Ando co calendario. Ben, en primeiro lugar vamos a tratar o punto 1 e 2, a aprobación da acta sesión anterior e dación de contas dos decretos, e despois cedemos a palabra ao Comité de Empresa do Casino La Toja, que aquí nos acompañan para ler unha declaración. Entón, en primeiro lugar, primeiro punto, aprobación da acta sesión anterior, concretamente acta 27 de 1 de 2020. Non sei se teñen algún comentario que facer a mesma, se non procedemos a votar a acta. Ben, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto 2, dou conta dos decretos da alcaldía emitidos desde a última sesión plenaria. E como lles decía, ahora, antes de tratar o punto número 3, o Comité de Empresa Casino La Toja, pois, co cal acabamos de ter unha xuntanza, todos os grupos políticos desta corporación nos trasladan a súa preocupación ante a situación que están a vivir tras a apertura a semana pasada do Casino de Vigo, que é unha sala anexa, según recolle a lei, do Casino La Toja, pero que ademais está xerando unha serie de decisións empresariais no Casino La Toja que leva o Comité de Empresa a trasladarnos toda a preocupación. Así que nesta xuntanza que acabamos de ter entre o Comité de Empresa e os grupos políticos temos acordado que hoxe en este pleno se dé lectura a unha declaración que vai a facer o propio Comité de Empresa, e agora cederei a palabra ao seu representante, a persona que vai a dar lectura ao mesmo, e no próximo pleno, que será a semana que ven, xa que temos un pleno extraordinario para votación de elección das mesas electorais, aproveitar ese pleno tamén para incorporar unha moción conxunta de todos os grupos políticos en apoio e, sobre todo, solicitando xuntanzas cos máximos responsables da Xunta de Galicia para trasladarlle pois, a preocupación que tanto o Comité de Empresa ten como que a que temos xa desde hoxe todos os grupos políticos, dada a importancia que esta empresa significa para o Grove. Así pois, voulle pedir a persona elexida polo Comité de Empresa para que nos dé lectura desta declaración que se achega hasta aquí, que lle cedemos, voulle ceder o sitio, non, vai a exercer de presidente do pleno durante os minutos, para dar conta desa lectura. No, pero achégate aquí porque así, entre outras cousas, queda grabado, estáse grabando, estáse emitindo en directo, en streaming, e así se recolle moito mellor. Cedoche o sitio. Vamos lá. O Comité de Empresa do Casino da Toja, en representación de todos os traballadores e traballadoras, dirixímonos a esta corporación para tratar os seguintes puntos de interese. 1. A sede principal é o Casino da Toxa, que depende dunha concesión específica para o Concello de Grove. O Casino de Vigo é unha sala anexa, así o recolle a lei, e así se sabía que ia ser desde un principio. O incumprimento legislativo, vexas a lei 14/1985 do 23 de outubro de xogo, así como o decreto 37/2016 do 17 de marzo polo que se aproba o Reglamento de Casino de Xogo na Comunidade Autónoma de Galicia, pode acarrear a pérdida da licencia, o que conlevaría unha perda total dos postos de traballo tanto na sede principal como na sala anexa. Punto 2. Os cambios que propón a empresa nunha reunión do día 12 de 2 deste ano 2020, unha vez aberta a sala de Vigo, invitan a facer un casino compacto, cunha drástica reducción da oferta de xogos de casino, como algo residual, xa sexa na actual ubicación ou nunha alternativa no centro do Grove, o que conleva unha reducción considerable da plantilla. Estamos falando dunha reducción de aproximadamente 2/3 da mesma. 3.
Esta reducción, reaxuste, xustifícano na búsqueda dunha viabilidade, mais a realidade é que queren convertir o casino, o primeiro casino de España, nunha mera sala de máquinas. 4. As últimas decisións tomadas na directiva da empresa invitan a pensar mal, moi mal, xa que van dirixidas a xustificar a reducción de afluencia de público, de ingresos, en resume, a xustificar un posible cerre. Temos que recordar a importancia do Casino da Toxa, como referente a nivel nacional, como importante fonte de ingresos, como reclamo no sector turístico de ocio, non só para o pobo do Grove, senón para toda a comarca do Salnés. Recordar a importancia dos casinos como establecementos donde se practica un xogo seguro, donde hai un control de acceso, sendo necesaria a identificación persoal, donde hai un ficheiro coordinado coa Xunta para evitar situacións de risco, véxase clientes prohibidos, menores, etc. Por todo o exposto, pedimos o apoio de todos os grupos políticos, evitando que se dé outro caso parecido ao que vivimos co tiro de Pichón, co Gran Hotel, etc. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pois, como acaban de escoitar, se acaba de facer lectura a esta declaración que o Comité de Empresa nos trasladou na xuntanza da tarde de hoxe e que esperamos converter nunha moción para traer a pleno en breves, de tal xeito que sexa unha moción votada por todos os grupos políticos desta corporación. Teño que dicir tamén que na xuntanza de hoxe todos os grupos políticos trasladan o seu apoio ao Comité de Empresa do Casino La Toja e que, desde logo, se traslada tamén e recollemos a preocupación dos traballadores e traballadoras do propio casino, porque todos somos coñecedores da importancia que ten o casino como empresa, pero tamén como ten como atractivo turístico, tal como se recolle en esta declaración. O Casino La Toja, o primeiro casino de toda España, foi e debe seguir sendo un referente en actividades deste tipo. A información que nos trasladaron a todos os grupos políticos o Comité de Empresa esta tarde, a verdad que nos preocupa porque se pode apreciar unha estrategia empresarial dirixida claramente a un peche do que pode ser as instalacións, do que é a actividade do casino de referencia. E eu quero destacar, creo que e falo en nombre de todos os membros desta corporación, a importancia que aquí tamén se traslada do casino no sentido de que fai unha actividade de xogo responsable, con moito control de toda a súa clientela, con un listaxe de clientes que deciden non acceder aos casinos se se fai ese control, un control de prohibida entrada a menores e, polo tanto, evitar que o xogo tamén se exerza por menores de edad. Polo tanto, é un sistema e unha actividade que garantiza un xogo responsable que creo que todos estamos pola labor de defender. Así pois, agora abrimos un turno de intervención, se así o requiren os compañeiros e compañeiras dos diferentes grupos políticos, despois de dar lectura a esta declaración feita polo Comité de Empresa do Casino La Toja. Así que, señor Otero. Bueno, dende Esquerda Unida, simplemente mostrar o noso total apoio aos traballadores, de acordo con todo o que comentou o señor alcalde. E creo que xa o punto 5 do que se leu resume a importancia que tuvo o casino como referente nacional, como fonte de ingresos e como reclamo do sector turístico de ocio do noso concello. Entón, creo que é de recibo defender esta causa, defender os postos de traballo no Grove e que siga sendo un referente o casino no noso povo. Nada máis. Gracias.
Moi ben, gracias, señora Castro. Sí, pola parte do Partido Popular somos conscientes da preocupación que pode haber por parte de todos os traballadores e, lóxicamente, nos posicionamos a favor de defender os seus intereses, porque está claro que o Casino da Toxa foi un referente, é un referente e debe seguir sendo un referente neste tema. Polo tanto, bueno, xa se debatirá máis a fondo na moción que presentemos e todo, pero pola nosa parte, xa digo, totalmente a favor de que isto siga manténdose e, lóxicamente, se cumpla a lei como se ten que cumplir, ¿no? Señor Outeiro. Tamén desde o BNG mostrar o noso apoio e solidaridade a todos os traballadores do Casino da Toxa e estamos de acordo en intentar apoiar e facer que volva a ser un referente que cree riqueza, que dé traballo a moitas persoas e que amplíe esa oferta de excelencia que ten o Grove con instalacións de tan alto nivel como é este casino. Nada máis intentar que desde as institucións públicas que colaboremos con ese esforzo e poidamos interferir ante outras administracións, como neste caso é a Xunta, para que non permitan que non se cumpla a lei ou que non permitan que se fagan tratamentos excesivos desta lei ou que incluso haxa futuros cambios para que o casino teña un futuro na Toxa por moitos anos. Nada máis. Moitas gracias. Pois, en definitiva e en resumen do que foi esta reunión, falo en nome de todos. Primeiro, agradecer ao comité de empresa que se achegaran hasta aquí para facernos ver e trasladar a preocupación e a realidade que están a vivir e que estades a vivir no casino a todas as forzas políticas, facernos ver, ademais, con información obxectiva, que a estrategia que está levando adiante a empresa aparentemente non parece a máis axeitada, porque o que nos traslada hoxe o casino, o comité de empresa do casino, e eu recollo como unha idea fundamental, é do convencemento total e absoluto que os traballadores e traballadoras do casino teñen de que é unha actividade totalmente viable económicamente e empresarialmente. Por lo tanto, é unha actividade que pode xerar rentabilidade. Solamente hai que poñer ilusión, ganas e ideas en riba da mesa. Parece ser que isto non é o que se pretende. Pola nosa parte, todos os grupos políticos comprometidos en traer esa moción, que sexa o primeiro paso para intentar ter unha reunión con todos os grupos políticos o comité de empresa na Xunta de Galicia para facer fincapé en que o cumprimento da lei ten que ser estrito, que ten que haber un control estrito tamén do cumprimento da lei do xogo e que manteña o requisito básico que é que o casino da Toxa ten que ser a sala principal e, polo tanto, hai que facer un esforzo empresarial para que isto siga adiante. E, ademais, pois incluso tamén o ofrecemento para intentar buscar ou provocar xuntanzas coas empresas ou a empresa que xestiona o casino e empresas interesadas que algunhas xa nos ten trasladado, algún hotel da propia Illa da Toxa nos ten trasladado a súa preocupación porque entenden que para eles tamén unha perda de negocios se o casino da Toxa non vai adiante e non sigue sendo esa empresa de referencia. Polo tanto, o noso apoio, o agradecemento por facernos ver esta situación e esperamos que entre todos sexamos quen de, polo menos, ir con unha voz única á Xunta de Galicia e aos estamentos que fagan falta para ver se somos capaces entre todos de que o casino da Toxa siga sendo unha realidade, pero principalmente siga sendo un proxecto de moito futuro. Así que tanto as intervencións dos meus compañeiros como a miña propia sirva valga hoxe como unha declaración pública de apoio a todos os traballadores e traballadoras do casino La Toxa. Bueno, creemos, e así nos lo traslado ao comité, que xuntos, traballando nunha mesma liña, seremos capaces de facer ver a quen teñen que tomar as decisións e as responsabilidades que isto é totalmente viable, polo tanto somos capaces de sacar isto adiante. Pois nada, o noso agradecemento e o reconocemento destes 17 que nos sentamos aquí, que desde hoxe tamén
arrimamos o ombro aos traballadores e traballadoras do casino para intentar que isto chegue a bo porto e sexamos quen de que o casino siga sendo un referente durante os próximos anos. Moitas gracias e boas noites. Ben, e esperando por esa moción que faremos conxuntamente para o próximo pleno, pois continuamos co pleno de hoxe cos puntos que temos que tratar. E temos no punto número 3 o expediente 474/2020, moción de Esquerda Unida en apoio á loita feminista 8 de marzo de 2020. Como sabemos que algúns tendes que entrar ahora ás 10, parece ser que este é o novo horario, pois nada. Boa xornada de traballo. Moitas gracias por asistir. Vai a dar lectura ao señor secretario da Comisión Informativa, do ditamen da Comisión Informativa, e procederei a palabra ao voceiro de Esquerda Unida. Gracias, señor presidente. Dase lectura do extracto do ditame da Comisión Informativa na sesión celebrada o 20 de febreiro de 2020 co seguinte teor literal en canto a proposta de acordo. Primeiro, apoiar as accións feministas que se desenvolvan na reivindicación do 8M, facilitando con todos os medios materiais, persoais e de difusión as manifestacións, concentracións, actividades e actos que convoquen as asociacións de mulleres feministas no 8 de marzo, enarborar a bandeira feminista do Concello como símbolo de apoio á loita das mulleres, iluminar en morado a fachada da Casa do Concello todo o mes de marzo. Terceiro, cumprir as medidas do Pacto de Estado de competencia municipal. Cuarto, dar conta ao Pleno do Concello de implantación, seguimento e estatísticas das medidas acordadas o ano anterior con motivo da aprobación dese texto, como evidencia do compromiso real coa moción que se aproba. Quinto, implantar un plan contra a violencia de xénero en coordinación con outras administracións públicas acordado co movimento feminista e de mulleres, que teña como obxectivo o desenvolvemento das medidas orzamentarias e que sexa avaliable anualmente. Sexto, dotar de recursos económicos os clubes deportivos, sociedades anónimas deportivas, seccións deportivas e agrupacións deportivas escolares que non discriminen por razón de sexo nos seus premios ou recoñecementos que se outorguen a persoas deportistas. Sétimo, desenvolver políticas encamiñadas á abolición da prostitución como forma extrema de violencia de xénero, executando políticas activas para erradicar todas as formas que teñen relación con a explotación sexual, con especial atención ás ordenanzas de publicidade e todas aquelas que de forma directa ou indirecta permitan ou faciliten o desenvolvemento de actividades encamiñadas á demandita explotación. Oitavo, eliminar a publicidade discriminatoria ou denigrante das mulleres ben dende os soportes, publicacións ou transportes públicos, marquesiñas, autobuses, taxis, guías ou información turística, ben non contratando con medios privados que a manteñan ou potencian. Noveno, a implantar actividades escolares complementarias con formulacións que potencien valores non sexistas contrarios a calquera tipo de discriminación. E décimo, que as medidas propostas sexan asumidas desde a dotación suficiente para ser levadas a cabo, que teñan seguimento e mínima relación de obxectivos programados para que se poida comprobar a suficiencia orzamentaria, correcta implementación e a repartición de dotacións. A Comisión Informativa ditaminou favorablemente esta moción por 4 votos a favor dos concelleiros presentes dos grupos municipais do PSDG-PSOE, Esquerda Unida e 2 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Gracias. Pois cedo a palabra ao señora Domínguez para defender esta moción. Sí, boas noites a todos e a todas. Vou pasar a ler a moción de apoio á loita feminista do 8 de marzo de 2020. Exposición de motivos. O 8 de marzo é o Día Internacional da Muller Traballadora, que reivindica e visibiliza a nosa loita das mulleres polos nosos dereitos, participación e recoñecemento en pé de igualdade cos homes, na sociedade e no desenvolvemento íntegro como persoa. Proposta herdeira de feministas socialistas como Clara Zetkin, que en 1910 impulsaron tal data e que foi posteriormente institucionalizada polas Nacións Unidas en 1975. A desigualdade que denuncia o feminismo é estrutural e global, asentada e sostida polo sistema capitalista e patriarcal, cuxo obxectivo é obter beneficios e privilexios para uns poucos, a conta das persoas máis vulnerables e oprimidas,
que rematamos sendo as mulleres en toda a nosa diversidade, migrantes, raciais, trans, con diversidade funcional, novas e maiores. A invisibilización dos traballos de coidados, a feminización da pobreza, as violencias machistas ou a falta de liberdade nas identidades sexuais e ou expresións de xénero son algúns dos síntomas da subordinación social ás que nos vemos sometidas en todas as esferas da vida e fai ineludible tomar todos os espazos que tamén nos pertencen, as rúas, as institucións, os centros de traballo ou estudo, os espazos culturais, etc. Este 8M, o movemento feminista traballa para ocupar o espazo público e visibilizar de forma descentralizada en todas as vilas e barrios das cidades, en todas as zonas rurais, un mundo cuxo funcionamento, datos e prácticas que se engloban e debuxan nestes escenarios. Os continuos asasinatos de mulleres deben traducirse nun rexeitamento frontal a esta inaceptable realidade, que consolide a construción dunha cultura antipatriarcal para erradicar esta violencia sistémica da vida das mulleres. As mulleres estamos desprotexidas fronte ás agresións sexuais e as violacións. Desde 2016 cometéronse 166 agresións sexuais múltiples no Estado español. 133 só nos 2 últimos anos, 60 no 2018 e 73 no 2019. Exiximos unha educación afectivo-sexual desde a igualdade e a diversidade sexual, identidade e ou expresión de xénero e que eduque aos homes nunha masculinidade non violenta. En todo o mundo, as mulleres gañamos só entre o 60 e o 75% do salario dos homes en traballos similares. A longo prazo, esta fenda salarial afecta as nosas pensións. Ademais, atopámonos cun maior risco de pobreza e exclusión social que os homes instalándose especialmente nos fogares monomarentais. En Galiza, a fenda salarial entre mulleres e homes sitúase nun 30%. Así, segundo os últimos datos da enquisa anual da estrutura salarial do 2017, as mulleres ingresamos 5.488 euros menos que os homes polo noso traballo salariado. Iso exixe fortalecer as políticas públicas e leis en materia de dependencia e servizos sociais que foron privatizadas, mercantilizadas e individualizadas. As miles e miles de mulleres e nenas traficadas para consumo sexual dos homes e a súa irrefutable conexión coa mal chamada industria do sexo e a prostitución fai imprescindible a posta en marcha de políticas públicas e protocolos globais contra a trata que cumplan o protocolo de Palermo, para que as mulleres vítimas de trata e en situación de prostitución teñan alternativas formativas e laborais, políticas sociais e mecanismos de asilo e protección reais. A práctica da interrupción voluntaria do embarazo non está garantida para todas as mulleres, migrantes ou mulleres entre os 16 e 18 anos. A legislación existente permite que a clase médica máis reaccionaria poida negarse a realizar a IVE e que o Código Penal siga contemplando o aborto como un delito. Exiximos que se realicen de forma gratuita e dentro do sistema de saúde público. Denunciamos a represión cara a quen encabezan a loita polos dereitos sociais e reproductivos. As mulleres migrantes sofren maiores violencias no proceso migratorio e discriminacións xenófobas e racistas. Por iso, son necesarias unhas políticas de estranxería respetuosas cos dereitos humanos e unhas políticas públicas que creen alternativas para as traballadoras migrantes en situación administrativa irregular, que loiten contra a súa exclusión e abuso no mercado laboral e as protexan da trata e da prostitución. A notoria expansión que está adquirindo o debate a demanda dos ventres ou úteros de aluguer non o esquezamos de mulleres empobrecidas que son quen se ven obligadas a esta forma de explotación capitalista e patriarcal é un nicho de negocio que mercantiliza os corpos e as nosas vidas. A misoxinia percorre a cultura e a ciencia en todos os seus ámbitos, na arte, na literatura, no cine, nas matemáticas, na bioloxía, na enxeñaría ou arquitectura. As mulleres apenas existimos no espazo público. Esta invisibilización oculta ás mulleres da historia e fai que todas as súas achegas foran e sigan sendo totalmente ignoradas. Exiximos unha memoria histórica feminista que reivindique e rescate o papel e a presenza imprescindible desas mulleres en temarios e materiais docentes en todos os niveis educativos e en todos os espazos culturais. Por estas e moitas máis razóns, é necesario que este Concello apoie as accións convocadas para o 8 de marzo. Unha xornada de loita que irán marcada con grandes accións e manifestacións ao longo do territorio galego, onde as mulleres tomaremos as rúas para denunciar un ano máis que hai que transformar o mundo, cambiando os modelos patriarcais e capitalistas por modelos de igualdade, xustiza,
paridade, liberdade, diversidade e democracia. Hoxe, o feminismo segue sendo imprescindible para reverter a desigualdade, loitar contra a intolerancia e o odio e transformar a sociedade. Por todo o anteriormente exposto e polo que o Grupo Municipal de Esquerda Unida somete a consideración do Pleno a aprobación da seguinte proposta de acordo. E en vista do informe do secretario, fago unha inclusión que instar o Goberno Municipal aos seguintes puntos. Primeiro, apoiar as accións feministas que se desenvolvan na reivindicación do 8M, facilitando con todos os medios materiais, persoais e de difusión as manifestacións, concentracións, actividades e actos que convoquen as asociacións de mulleres feministas no 8 de marzo. 2. Enarborar a bandeira feminista no Concello como símbolo de apoio á loita das mulleres e ou iluminar en morado a fachada do Concello todo o mes de marzo. 3. Cumplir as medidas do Pacto de Estado de competencia municipal. 4. Dar conta ao Pleno do Concello da implantación, seguimento e estadísticas das medidas acordadas o ano anterior con motivo da aprobación deste texto, como evidencia de compromiso real coa moción que se aproba. 5. Implantar un plan contra a violencia de xénero en coordinación con outras administracións públicas, acordado co movemento feminista e de mulleres que teña como obxectivo o desenvolvemento das medidas orzamentarias e que sexa avaliable anualmente. 6. Dotar de recursos económicos aos clubs deportivos, sociedades anónimas deportivas, seccións deportivas e agrupacións deportivas escolares que non discriminen por razón de sexo nos seus premios ou recoñecementos que se outorguen a persoas deportistas. 7. Desenvolver políticas encamiñadas á abolición da prostitución como forma extrema de violencia de xénero, executando políticas activas para erradicar todas as formas que teñan relación coa explotación sexual, con especial atención ás ordenanzas de publicidade e todas aquelas que de forma directa ou indirecta permitan ou faciliten o desenvolvemento de actividades encamiñadas á devandita explotación. 8. A eliminar a publicidade discriminatoria ou denigrante das mulleres ben desde os soportes, publicacións ou transportes públicos, marquesiñas, autobuses, taxis, guías ou información turística, ben non contratando con medios privados que a manteñan ou potencien. 9. A implantar actividades escolares complementarias con formulacións que potencien valores non sexistas contrarios a calquera tipo de discriminación. E 10. Que as medidas propostas sexan asumidas desde a dotación suficiente para ser levadas a cabo, que teñan seguimento e mínima relación de obxectivos programados para que se poida comprobar a suficiencia orzamentaria, a correcta implementación e a repartición de dotacións. Nada máis, só pedir o apoio de toda a corporación. Creo que son uns puntos nos que levamos traballando uns anos xa, e que non é nada. Esperamos non ter que presentar nunca máis este tipo de mocións. Moitas gracias. Moitas gracias. Alguna intervención? No noso caso, dicirlle simplemente que vamos a apoiar a moción presentada por Esquerda Unida porque compartimos o exposto na mesma e os puntos que se levan a cabo, e como acaba de dicir a concelleira ponente da mesma, pois moitas delas se veñen traballando desde fai moitos anos en este concello e, polo tanto, temos que seguir na liña e reforzar. Ademais, comparto incluso a última declaración de esperando que chegue ese ano, ese día que non teñamos que celebrar ningún día da muller, ningún 8 de marzo, porque iso significaría que realmente estamos cumprindo os obxectivos. Por lo tanto, anunciar o noso voto favorable a esa moción. Señora Castro. Sí, bueno, dentro do Partido Popular temos o máximo respeto tamén ao dereito de manifestarse e o dereito individual e voluntario de participar en aquelas concentracións ou reunións que se convoquen para a reclamación dos lexítimos intereses económicos e sociais. Está claro que hai medidas que se veñen tomando a cabo que existen, pero que non están funcionando porque a vista está que seguimos tendo casos de violencia de xénero e, polo tanto, sería conveniente establecer políticas e leis para a igualdade e o empoderamento e aprobar e fortalecer políticas que fosen acertadas e desarrollar leis que se aplicasen para promover esa igualdade de xénero e para o empoderamento de todas as mulleres e as nenas a todos os niveis.
Entendemos que a igualdade non solamente se garantiza con eslogans nin pancartas, sino que se garantiza creando oportunidades educativas, laborais, profesionais e de conciliación para todos. A igualdade real é a que ofrece ás mulleres que as posibilidades de vivir sin obstáculos para o seu desenvolvemento persoal e profesional, polo que entendemos que debería haber un gran pacto e que todos deberíamos remar na mesma dirección, apostando pola igualdade salarial que faga pois dendo o diálogo social que non exista diferencia entre o salario dunha muller e o de un home, e todos xuntos debemos loitar polos dereitos das mulleres e afrontar con responsabilidade propoñendo medidas para acabar entre todos con esta lacra da violencia contra as mulleres, e entendemos que tamén non debemos facer nunca un discurso que enfronte aos homes coas mulleres, e debemos promover sempre esa igualdade. O día 8 de marzo ten que ser o día de todas as mulleres e un día en que todos nos unamos por unha causa común e non facer desa xornada pois unha xornada pois contra alguén. Temos que mirar cara ao futuro e comprometernos precisamente coa igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. É saber diferenciar a política e as nosas ideoloxías de temas tan importantes como este. Creo que temos que deixar este tema aparte. Temos que deixar de falar, digamos, e pensar máis en facer, e temos que deixar de ter propósitos e comenzar a obter logros neste tema. Celebrar o Día Internacional da Muller poñendo foco sobre a situación das nosas mulleres, sobre a protección dos seus dereitos e sobre a defensa fronte a calquer forma de violencia e discriminación, sobre o acceso ao emprego e a loita contra as brechas de xénero. E iso é o que dende o PP queremos por sobre a mesa o noso apoio total para ir xuntos onde faga falla por este tema. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí. Desde o BNG tamén mostrar o noso apoio incondicional a esta moción e pois volver a remarcar que efectivamente que se teñan que presentar mocións deste tipo significa que ainda estamos moi lonxe de acadar o obxectivo dunha igualdade real de trato, de vida, de expectativas, de posibilidades sin diferencia de xénero. É moito que se avanzou efectivamente desde o ano 1910, pero inda que a legislación pois foi mellorando, vemos como siga habendo comportamentos, siga habendo roles, siga habendo moitísimo aínda que facer e moitísimo que ten que resolverse cunha sociedade que vaya cada vez máis a unha igualdade real, que estes días e estas mocións e estas accións son por agora necesarias para que a sociedade, a legislación e todos os ámbitos da vida pois cheguen a unha igualdade de oportunidades de vida real para homes e para mulleres. Nada máis. Moitas gracias, señora. Sí, nada máis. Simplemente agradecer o apoio de todos os grupos. Nada máis. Moitas gracias. Pois procedemos á votación da moción presentada por Esquerda Unida en apoio á loita feminista 8 de marzo de 2020. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora a punto número 4, expediente 556/2020, proposta non ditaminada da moción do PP para a mellora da xestión turística do Grove. Non está ditaminada, polo tanto, temos que votar a súa inclusión na orde do día, aínda que coa nota que fixo o secretario outro día tamén é certo que necesitaríamos unha aclaración, porque tal como está presentada non se pode recoller como unha moción propiamente dita, non? Entonces necesitaría dunha emenda que recolla o formato dunha moción, porque senón pasaría a ser prácticamente un rogo que sería máis do punto número 6 que este de punto número 4. Entonces simplemente remitirme a nota informativa que se fai constar na orde do día de que certos acordos que van implícitos nesta moción pois ben non serían competencia do pleno, entonces sería máis adecuado ben tratalo como un rogo ou engadir na parte dispositiva instar aos órganos competentes do goberno municipal, simplemente eso. A idea era añadir, digamos, a frase instar ao goberno a adoptar as seguintes medidas xusto antes dos acordos.
Bon, como dicía, ao non ser dictaminada, vamos a votar a súa inclusión con esta emenda feita ahora mismo, con o que acaba de trasladar a voceira do Partido Popular, e despois será tratada a mesma. Por lo tanto, votos a favor de incorporar no orde do día. Queda aprobada, se incorpora. Cedolle a palabra á señora Castro para a súa defensa. Sí, bueno, paso a ler a exposición de motivos. Nos últimos anos vimos como se nos presentou a creación dun plan estratégico de turismo que nunca se materializou. Vimos como se prescindía de forma unilateral das bandeiras azuis en prol das bandeiras da Q de calidade ás que nunca optamos. Vimos como as praias xa non contan cos servizos que antes contaban. Vimos como se presentaba unha nova páxina web de turismo con supostas melloras que se perdeu no olvido. Vimos como durante anos se ven anunciando a contratación dun técnico de turismo que non termina de chegar, e vimos como se poñen en marcha certos recursos que logo se abandonan por completo, e vimos como a participación en feiras turísticas de relevancia supón para o Concello algo sin ningún valor e ás veces que asiste ou fai sen ningún tipo de planificación previa. Vimos como dende o Concello non se apoian iniciativas públicas ou privadas que poidan contribuir a incrementar o número de visitantes, e vimos como se perden subvencións importantes en materia de turismo por diversos motivos achacables a unha xestión inadecuada. Vimos como se veñen reducindo drásticamente as prazas de estacionamento existentes, algo que en época estival supón un grave problema para os residentes e visitantes e un largo etcétera. O certo é que nos últimos anos houbo casos de ERES en empresas municipais de gran relevancia para o sector turístico, e nos tempos que corren existe o perigo de que empresas que operan con base en Ogrove pechen as súas portas coa conseguinte eliminación de postos de traballo. Houbo peches de empresas tanto hostaleiras como de restauración, e a pesar de que en meses previos á época estival poidan abrir novos establecementos, non nos debe levar a engano, xa que son máis as que pechan definitivamente as súas portas despois do verán porque non poden subsistir nos meses de inverno. E é un grave erro que nos centremos tan só na festa do marisco, xa que o Grove é moito máis ca iso e conta con suficientes recursos como para manterse a flote durante todo o ano. Pero o certo é que non se está aproveitando todo o potencial co que conta o noso Concello. Dende o punto de vista dos hostaleiros, a xestión en materia turística reflexa datos preocupantes, nunha enquisa que se fixo fai uns anos. Crees que o Concello está levando unha adecuada xestión turística do municipio? Pois o 89,6% respondeu que non e o 10,4% respondeu que sí. O noso destino leva anos morrendo de éxito e vaille costar moi caro sair do oco sin fondo no que se está metendo se non tomamos as medidas oportunas e reaccionamos. Traballar para ofrecer a calidade total no noso destino é o que debe ser prioritario. Os tempos de limitar a oferta tan só ao sol e praia ou tan só á festa do marisco deben rematar e temos que buscar novas alternativas, temos que reinventar o noso destino, temos que adaptarnos a calquer estación do ano porque hoxe por hoxe a xente non só viaxa en agosto como antaño, senón que calquer momento pode ser válido para que nos visiten. E isto non é só traballo dos hostaleiros, senón que a administración municipal tamén ten unha parte importante. Polo tanto, debemos unir esforzos e recoñecer os erros cometidos, aprender deles e tomar as medidas necesarias para que non se volvan a cometer. Contamos ademais cun Consello Local de Turismo que non ten voz nin voto nas decisións importantes, xa que apenas se convoca durante o ano, a pesar de que conta con representantes de colectivos de peso no noso Concello. Por todo o anteriormente exposto, instamos ao Goberno a adoptar as seguintes medidas. Implementación dunha nova páxina web de turismo, turismogrove.es, que é a actual de turismo oficial, que sexa totalmente responsiva coa correspondente actualización de contido, relación de empresas e recursos turísticos da zona. Elaboración dun plan estratégico de turismo a 5 anos vista que nos oriente na toma de decisións relacionadas co futuro do noso pobo, contratación dun técnico de turismo, apertura todo ano da oficina de turismo e rescate da oficina ubicada na entrada do Grove en época estival, dotar de maior peso na toma de decisións en materia turística ao Consello Local de Turismo, incrementando a frecuencia das reunións con carácter trimestral e valorando a posibilidade de incluir novos colectivos ou figuras de relevancia neste sector, e elaboración dun plan de promoción turística cunha folla de ruta para a asistencia a feiras turísticas e gastronómicas coa súa debida planificación previa, de tal xeito que resulte ventaxosa a participación nas mesmas, evitando ir a cegas. Bueno, basicamente está todo recollido na moción. Non queremos facer desto
un cisma, simplemente nos preguntamos que pasou con todas as promesas que se fixeron dende o goberno pois fai uns anos. Podría citar moitas cousas, de feito, fai nada acabamos de facer unha lectura dende a xente do casino e ao final é un tema que certamente preocupa polos motivos que sexa que lle poida levar a empresa, pero o que está claro é que a Illa da Toxa, por exemplo, que foi un referente a nivel turístico para o Grove, xa non é o que era e se está perdendo absolutamente toda a esencia que tiña e era o noso buque insignia en moitos aspectos, non? No tema do turismo, nos últimos anos a verdade é que a situación para os hosteleiros non é nada fácil, para os comerciantes aínda peor, porque, ainda hoxe falaba con algúns ali na Castelao e me dicen que se nota moitísimo o baixón e que hai moitas empresas que están pechando e outras que cando abren pois danse conta de que ao final non poden subsistir, non poden asumir os gastos. Polo tanto, é unha cousa que non solamente debemos traspasar aos propios responsables, ou sexan hosteleiros ou comerciantes, sino que tamén dende o Concello se poden tomar moitas medidas para, fomentar o turismo no Grove e, sobre todo, fomentar un turismo de calidade, porque, está claro que se pode tirar por moitas vías, pero, ao final, o mellor e o máis rentable é facer que todas as empresas do noso Concello aposten por esa calidade, porque ao final é o que máis rentabilidade nos vai a traer. Votamos, xa digo, moitas cousas en falta que prometeu o Concello e a verdade é que non son puntos que estamos propoñendo que sexan de difícil cumplimento, pero son puntos que son o suficientemente importantes para tomar en conta hoxe por hoxe no que é unha promoción turística dun pobo. Non pode ser que actualmente a páxina web do Concello teña información tan obsoleta como que xa non conta coas bandeiras azuis e, sin embargo, si estamos publicitando eso. Hai empresas que están aparecendo dentro desa páxina web que xa ni siquiera existen. Entón, a día de hoxe non podemos presumir de que somos un pobo turístico cando realmente o noso principal escaparate, que é esa páxina web, porque hoxe por hoxe todo o mundo prácticamente visita os hotéis e os coñece a raíz de internet. Non podemos consentir que isto siga pasando, porque se ten que actualizar con carácter de urxencia, non? E sobre todo ter moi claro a donde queremos chegar, porque a nosa sensación é que vamos dando tumbos, que vamos a salto de mata, que agora vamos aquí, agora vamos alá, e non hai unha planificación como Dios manda en todo este tema, que é o que realmente vimos demandando, neste caso no Partido Popular, que é o que presenta a moción, pero tamén dende o que son os hostaleiros e os empresarios do Grove, non? A famosa contratación do técnico de turismo pensamos que é totalmente relevante e totalmente imprescindible. Non falo de técnicos ou de xente que este atendendo unha oficina, senón unha persona que sexa capaz de implementar toda esta serie de medidas e que teña un pouquiño máis de peso a hora da promoción turística no noso pobo e que realmente tome todas as medidas que haxa que tomar para que se garanticen nese plan estratégico que tamén é tan necesario, non? Temos que ter necesariamente unha folla de ruta que nos indique por onde seguir, e xa sei que o alcalde está moi empecinado en Fitur, que somos unha gota perdida no océano, pero quen dice Fitur dice calquer feira que son o suficientemente relevantes. Que pasa que, lóxicamente, hai que ir, o que sempre digo, cos deberes feitos. Non podemos ir a cegas, porque despois, lóxicamente, ali vamos a perder o tempo se non vamos con as cousas claras como se teñen que ir, non? Entón, lle cedo, se queren, lóxicamente, a súa intervención e vamos contestando en función do que vayan dicindo. Moitas gracias. Moi ben. Señor Otero. Dende Esquerda Unida anunciar que vamos a mostrar o noso voto favorable a esta moción. Si ben, consideramos que a exposición de motivos non creo que unha mala promoción turística ou que sea tan mala como para que cheguen a fechar empresas, crear seres por culpa disso, non? Dá aquí a impresión, pero que
todo suma, pero non creo que sea a principal causa dun peche dunha empresa, non? No noso concello. Certo que os puntos de acordo estamos totalmente de acordo, a redundancia. A web turística está desfasada, obsoleta, con información errónea, como ben comentou a voceira do Partido Popular. Nós xa denunciamos en numerosas ocasións no anterior mandato en rogos e preguntas que se sustituíra, se borrara, se eliminara, se cambiara, polo menos non se lle este dando información incorrecta como das praias de bandeira. Ábrela hoxe en día, en O Grove, varios son los arenales que cuentan con la bandera azul, distinción con la que la Unión Europea reconoce aquellas playas de puertos, Lanzada, Area Cruz, Reiros. O sea, seguimos ofrecendo unha información totalmente errónea e de engaño, porque que non vexa pensa que hai unha bandeira azul cando se renunciou a elas. Podemos estar máis de acordo ou menos de acordo en esa postura, pero cando menos non engañar aos nosos visitantes. E tamén se anunciara nunha reunión na Casa da Cultura ante todo o sector hostaleiro e comercial do Grove que se iba a facer unha renovación desa web, o mesmo que o Plan Estratégico de Turismo, que tamén preguntamos en varias ocasións. A mesma concelleira de Turismo naquele momento, Emma Torres, recoñecera que se fora o sea, que a superou, que querían facelo con medios propios, pero realmente é necesario facer ese plan estratégico. Se hai que recurrir a un orzamento para eso, pois habrá que tirar para adiante porque é necesario, non? Técnico de Turismo, recordamos que nas negociacións do orzamento 2016 foi unha das nosas peticións, quedarase comprometido para o 2017, despois foi promesas ao Partido Galeguista no 17 e 18, sigue sin, creo que aparece nos orzamentos, pero sigue sin haber un técnico de turismo en plantilla, algo lógicamente necesario. O da Oficina de Turismo, estamos en dúbidas porque creo que estaba metido na red de oficinas turísticas de Galicia e creo que debería xa estar aberta todo o ano. Non se está vendo, entonces sí que estamos de acordo nesa parte. Temos dúbidas coa Oficina da Lanzada, pois temos entendido que ahora mismo pertence en Groves, co cal non é cuestión do Concello, sino sería de Engroves, pero nos solicitamos en varias ocasións, tamén en pleno, que se instara aos empresarios a que retiraran esa caseta porque daba lugar a dúbidas ante os que se chegaban ao Grove, que paraban ali, permanentemente fechada. A caseta está en condicións higiénicas e de comodidade, non existe, o sea que se se abre habría que facer unha execución polo menos un baño, un aseo para o que está ali a traballar, para que traballe en condicións e non teña que fechar para ir a facer as súas necesidades a Noalla, que é máis cerca, ou a calquera dos hoteles cercanos. O Consello Local de Turismo tamén levamos reclamando en moitas ocasións que fora máis dinámico, que con poder resolutivo, que se contara con todos os grupos. Ahora mesmo reúnese para explicarnos o programa da Festa do Marisco, xa fechado, para propoñer centolas de ouro, non para decidilas, sino para propoñelas, porque a decisión toma o goberno, e para presentarnos os números, o sea, Consello Local de Turismo únicamente para a Festa do Marisco e con esas formas. Entonces creo que podríamos todos aportar. Nós fixemos ano pasado unhas propostas no Consello Local de Turismo para a Festa do Marisco, por exemplo, na súa maioría non foron aceptadas ou non foron levadas a cabo, non sei se terán en consideración para este ano, pero para o ano pasado non se tiveron en consideración. Entón entendemos que sí que ten que ser un Consello Local, non mellor 3 meses, non sei se é o normalidade para reunirse, pero sí un pouco máis de regularidade e con poder de decisión, propostas que poidan ser asumidas polo propio goberno. E, lógicamente, o plan de promoción turística é importante. Non tanto no tema de ferias, primeiro habría que intentar ter un catálogo ou algo que levar ás feiras, porque ahora mesmo creo que toda a documentación municipal está desfasada, non existe unha documentación propia municipal que venda o Grove actual. Entón, primeiro teríamos que empezar por aí e despois facer as nosas promocións turísticas polo resto do Estado. En definitiva, vamos a apoiar a moción e nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, desde o BNG tamén vamos a prestar apoio a esta moción e bueno, e falar que como aquí se comentou,
pois o turismo é unha das patas fundamentais nas que se sostén a economía deste concello, xunto co sector primario do mar e xunto coa pouca industria, pero que ainda persiste, e da que estamos recibindo tamén malas noticias de algunha das empresas que fan parte do tecido industrial tamén ligado ao mundo de mar, ligado concretamente á conserva, e por decir que si fallan algunha destas patas, pois o Grove se cae. E o turismo, pois, está directamente implicado pois co resultados do mundo da hostelería, da restauración, do comercio, dos servicios, do sector primario tamén, porque gracias a este consumo do sector da restauración, pois fai que os produtos da pesca e do marisqueo pois acaden pois precios elevados, dada a súa calidade e dada a súa demanda, e pois tamén pois todo que ten que ver co sector primario ou terciario, cos servicios, con moitas empresas que viven de que haxa actividade no Grove. Si baixa o sector turismo no Grove, pois baixa a economía. Si baixa a economía, baixa o emprego, e ao baixar o emprego, pois tamén baixa a poboación. E o Grove pois leva con este declive, con esta caída libre, pois prácticamente os últimos 25 anos de ser punteiros, de ser referente, de ser un dos lugares que tivo cousa de vanguardia, como o primeiro acuario, como ser o Grove dotouse un dos primeiros pabellóns municipais de deportes da provincia de Pontevedra. O Grove pois foi punteiro en ter, como se citou aquí antes, o primer casino que funcionou no Estado español, de ter unha serie de referentes e de cousas insuperables. Pois, como digo, levamos 25 anos en caída libre e isto está causando que pois as condicións económicas do Concello non sexan incapaces de soportar a poboación que temos, e donde pois o Grove sexa un lugar de declive poboacional, de emigración, donde a xente, incluso canto máis formada, máis ten que emigrar. E, como dixen antes, 25 anos en caída, 25 anos de gobernos do Partido Popular e do Partido Socialista que non foron capaces de revertir esta situación. Por lo tanto, suscribimos pois moita do análise que se fixo aquí sobre o preocupante tema e situación do turismo no Grove. E, bueno, sabemos que non vai ser a panacea contar con un técnico do turismo, non vai ser a panacea, pero polo menos un concello eminentemente turístico como este, que ainda non teña un técnico de turismo, que nos parece pois denigrante, non? Nos parece pois dunha deixadez destes 25 anos de gobernos de PP e de PSOE que pois non teñen, pero nin explicación, nin ningún tipo de demostración de que estes gobernos serviran para algo no Grove, máis que levarnos a esta situación de declive e de postración que ten este Concello. Nada máis. Moitas gracias. Respecto á moción presentada polo Partido Popular, teño que decir que non compartimos na maioría da súa redacción a exposición de motivos, e respecto aos puntos de acordo que insta o Goberno a tomar as medidas de 6 puntos, decirlle que prácticamente, e ahora me explicarei, os 6 puntos están encaminhados e se están levando adiante. Significa isto, ademais, para que se vexa que temos tamén un interés claro en mellorar e en sacar adiante un sector tan importante como todos acaban de relatar, como é o turismo aquí no Grove, e que temos un empeño primordial nesta área de turismo. Vou anunciar ademais que nos vamos a abster en esta moción. Abster porque, aínda que non compartimos a exposición de motivos, os puntos que nos señalan dos acordos xa os estamos levando adiante. Por lo tanto, se votáramos en contra, estaríamos votando en contra de unha cuestión que xa estamos facendo e que estamos xestionando, e non nos parecería moi coherente. E como somos un grupo, concelleiros e concelleiras coherentes co que facemos e o que votamos, de aí que nos absteñamos
en estas cuestións. Porque xa digo, votar en contra, que sería o que nos pediría posiblemente a primeira idea, é votar en contra das xestións que estamos levando adiante desde xa fai tempo no Concello. Permítame, en primeiro lugar, darlles algúns datos, porque, sinceramente, lle dicía que non comparto moito a exposición de motivos. Me parece moi pesimista a visión e incluso o relato que se acaba de facer por parte da voceira do Partido Popular, e eu creo que temos que levar un pouco de ilusión e un pouco de iniciativa e, polo tanto, ser máis atrevidos e máis activos e incluso alegres, me van a permitir a expresión. O Grove, datos obxectivos, Instituto Nacional de Estadística, Xunta de Galicia. Afluencia de visitantes. Desde o ano 2016 recuperamos o número de pernoctacións que había no ano 2010 e desde o ano 2016 estamos subindo o número de pernoctacións ano a ano según esos datos obxectivos, alcanzando, como digo, no ano 2016 o nivel de 2010. No 2017 e 2018 incluso superamos eses máximos niveles, e no ano 2019 pois se está estabilizando, por certo, datos totalmente comparables co que está pasando en Galicia, que os datos que había, o que hai por o ano 2019, que se estabilizou a afluencia de visitantes, pero mellorou o componente de calidade, o componente de gasto por cada un dos visitantes que tuvemos. Ademais, o Grove ten sido elexido por unha páxina web inglesa como o mellor destino turístico de Galicia para pasar un fin de semana. Polo tanto, algo importante que temos que destacar. Salía outro día datos da Xunta de Galicia que a única vila do Salnés que o 60% dos que nos visitan, o 60% dos que nos visitan fano fora da época estival, é dicir, fora dos meses de xullo e agosto. Quere dicir isto que o Grove é unha das vilas da provincia de Pontevedra que máis está facendo para desestacionalizar, para atraer xente todos os meses e, desde logo, non centralos en xulio e agosto. Por iso, por exemplo, non estamos nada de acordo, e eu creo que non é vivir na realidade do Grove, que os tempos de limitar a oferta tan só ao sol e a praia ou a festa do marisco deben rematar. Home, eu non sei onde veo iso, pero, desde logo, este grupo de goberno e este goberno en este mandato e no anterior levamos moito tempo sin vender sol e praia, todo o contrario. Vendemos de todo menos sol de praia, porque sol e praia xa temos tamén, pero vendemos moitas máis cousas. E, desde logo, a festa do marisco, curiosamente, cando asisto a reunións por aí fora, o Consello Galego de Turismo, por poñer un exemplo, todos os participantes destacan e avalan a festa do marisco como un dos grandes eventos desestacionalizadores de Galicia, pero aquí no Grove parece que non acabamos de ver. Eu penso que sí, hai que seguir apostando moi forte pola festa do marisco, e unha vila como Grove de 11.000 habitantes, 10.700 habitantes, un orzamento de 10,5 millóns de euros en números redondos, ten que facer un esforzo importantísimo por seguir mantendo unha festa como a festa do marisco que é referencia en toda Galicia. Pero, ademais, o Grove é a terceira vila de Galicia con máis apartamentos turísticos, a terceira. Significa isto que a actividade turística está realmente con unha moi boa actividade. Estamos tendo en riba da mesa proxectos hoxe mesmo na Xunta de Goberno a licencia de reforma de un hotel moi importante en este Concello. Estamos tramitando licencias de acondicionamentos de instalacións hoteleiras, estamos tramitando licencias de apartamentos turísticos, estamos tramitando licencias de campings ou campamentos turísticos, ou máis ben estas microurbanizacións que se están poñendo ahora mesmo de moda en diferentes zonas da nosa vila. Polo tanto, son actividades todas elas vinculadas ao turismo que están crecendo, que se están incrementando. E, insisto, son datos totalmente obxectivos. Ademais, nós, desde o Goberno, pensamos que o turismo, por suposto que non é vender sol e playa, e en eso non estamos, o turismo ten que ser algo máis. Pero o tomamos como un concepto totalmente global, transversal, integrador,
E que hai que vender non é o turismo en sí, o que hai que vender é unha vila como destino turístico. E de nada valería facer esforzos importantes en promocións turísticas, en publicidade, se despois eso non se ven acompañado con unha realidade que vai cambiando. E creo que nestes últimos 5 anos a Vila do Grove ten mudado bastante en accesibilidade, en modernidade, en limpeza de rúas, en mellora da imaxen comercial das rúas, en peonalizacións de rúas, en accesibilidade, en zonas verdes, en zonas axardinadas, en aforro enerxético que melloren a iluminación dunha vila como Grove, en melloras ou en aperturas de rutas de sendeirismo, que por sorte temos unha xeografía que non lo permite, e máis a través dos traballadores da Mancomunidade de Salnés esta mesma semana, a que ven, vamos a recuperar moitas sendas que despois do inverno que tuvemos están ahora mismo intransitables e vamos a ir recuperando. Estamos facendo unha aposta clara e pedindo unha serie de subvencións para facer unha senda que conecte o norte co sur, desde a Ensenada de Punta Moreiras coa zona da Lanzada, e unha senda denominada da Ruta dos Burros Fariñeiros, que esperamos que a ver se somos capaces este ano pôr en marcha e que nos vai a permitir, traballando máis no ámbito medioambiental e de zonas de visita. Estamos traballando tamén no ámbito cultural, intentando pôr en marcha, xa o fixemos durante 4 anos, poñendo en marcha e poñendo paneles, ademais anunciadores de zonas de certo interese cultural e patrimonial no Concello do Grove, e espero que a visita do conselleiro do outro día non sexa solamente porque estamos en campaña electoral e que realmente recuperemos entre todos Adrovello, que vai a ser outro dos puntos importantes en ese ámbito. Pero, como dicía, aí estamos traballando tamén en moitas áreas. Somos un referente no mundo da ornitoloxía vinculado ao medio ambiente. Fai anos este goberno, polo menos no ano 2007-2011, cando gobernamos, presidíamos ese goberno cuatripartito, puxemos en marcha toda a recuperación e posta en valor da área ornitolóxica do Vao, que estaba totalmente esquecida, e demos outro atractivo turístico ao Concello do Grove, a Vila do Grove, ou por poñer tamén en situación todo o que se leva traballado no Monte Central para recuperar un espazo colectivo verde de todos os veciños e veciñas, e tamén para o turismo, e que de feito tamén está sendo un referente nese ámbito. Facemos eventos deportivos fins de semana que están en meses que non son xulio e agosto, para promocionar ao pobo a vila e atraer xente que a través da práctica deportiva tamén coñezan as nosas potenciales turísticas, que nos coñezan como destino turístico, como un destino totalmente sustentable medioambientalmente, e que permita máis disfrutar desas experiencias. E que decir no mundo da gastronomía, que eu creo que somos, e nada poder a discutir, que somos un referente en toda Galicia. Aí se combina a acción pública coa acción privada, e desde logo eu tamén quero aproveitar esta intervención para destacar as iniciativas privadas no ámbito turístico que temos en este concello, e que desde logo moitas delas son iniciativas únicas en toda Galicia, como poden ser os barcos de pasaxe, como poden ser os concertos do verán que fai un local que nos está poñendo a nivel internacional, ou tamén como poden ser referencias que se falaba antes da Toxa, co seu balneario, esperemos todos que co casino e que siga adiante, e algunhas referencias máis. Estamos facendo traballos tamén, como non, e aínda que non temos bandeiras azuis, sí que traballamos nas praias para mantelas, para ter unha brigada propia durante os meses estivales de limpeza, para mellorar a accesibilidade de todas as mesmas, e para intentar contratar socorristas. E digo intentar porque cada día, e non pasa solamente no Grove, sino en toda Galicia, contratar socorristas estáse facendo unha das tarefas máis imposibles que se poda levar adiante. Así pois, o Grove cada vez está collendo máis relevancia como destino turístico, e máis un destino turístico totalmente diferenciado de vilas do noso entorno, da nosa contorna, porque o Grove, con todo o que levo trasladado aquí agora,
E, en resumo, é un destino que ten unha sostenibilidade, é medioambiental, é verde, ten culturalmente, ademais, moi destacable, gastronómicamente somos o elexido en toda Galicia e que vamos a seguir fomentando con todo elo. Si paso xa a tratar os puntos, decirlle que no punto número 1, a páxina web do turismo, turismogrove.es, desde logo vamos a intentar xa cambiar as cousas que son erróneas, porque temos que reconocer cando hai erros e hai que correxilos, pero decirlles que estamos metidos nun proxecto con Sanxenxo que se chama Red.es, que globalmente é un proxecto donde no Grove se van a investir por parte do Ministerio a través dunha empresa concesionaria que se sacará concurso, esperamos que en este ano, e que terá un ano de execución unha vez axudicado, que o que trata é de vincular tecnoloxías con turismo, polo tanto facer un turismo tecnolóxico e implementar unha serie de ferramentas na Vila do Grove, no Concello do Grove, que sexamos quen de xestionar toda a información que nos poda xenerar o turismo, e aí vai metido a web, e non se trata solamente de renovar a web como aquí se traslada, senón de facer unha nova ferramenta axeitada as fórmulas de búsqueda que hoxendía calquera de nós podemos utilizar, que principalmente son as tabletas ou os smartphones. A día de hoxe non temos adaptada un app, un sistema que nos permita facer un uso áxil e rápido desta tecnoloxía e, polo tanto, eso queremos adaptala en ese ámbito. Ademais, vamos a facer un sistema de tecnoloxía que nos permita facer un control do tráfico no Grove durante todos os días do ano para intentar buscar novas fórmulas para os meses onde pode haber máis afluencia de vehículos, igual que no estacionamento e controles de aparcadoiro. E, ademais, xerar un sistema que nos vai a permitir que toda a información que podamos recibir dos visitantes, dos turistas e daqueles que visitan estas apps, estas ferramentas tecnolóxicas que antes falaba, que nos xeneren un big data, que nos xeneren unha información, un feedback, un retorno, que sexamos capaces de traballar toda esa información para ofrecer unha mellora no produto de o Grove como destino turístico. Por lo tanto, todo iso está metido en Red.es, estamos metidos en 4 áreas importantes de actuación e, desde logo, estábamos esperando a que este proxecto salira adiante para que, no ámbito da tecnoloxía, sexamos capaces de poñernos ao día e incluso avanzar moito máis e ser unha referencia turística a nivel tecnolóxico entre o Grove e Sanxenxo, e eu creo que en canto se poña en marcha Red.es así o vamos a facer, por lo tanto seremos tamén pioneiros no uso das tecnoloxías. A elaboración dun plan estratégico de turismo, a nosa compañeira Emma Torres, anterior responsable de turismo, puso en marcha un traballo desde a súa propia concellalía, cos recursos propios humanos que ten o Concello e ela mesma como experta na materia, e fixo unha metodoloxía, fixo un traballo de campo, fixo unha elaboración das líneas xerais que da plasmar finalmente nun documento que pode ser ese plan estratégico, pero non quita que as líneas básicas que os diferentes traballos de campo nos trasladaron, como era a gastronomía, o medio ambiente, a cultura, como líneas básicas, como eixos fundamentales deste plan estratégico, non teñámoslo en conta a hora de facer promoción do Grove, polo tanto, estamos todo eso levándolo adiante. A contratación dun técnico de turismo vai a depender un pouco da oferta pública de empleo 2020 que podamos sacar adiante, e iso xa depende da taxa de reposición e xa depende dos novos postos de traballo que podamos, desde logo, crear e levar adiante no ano 2020. Para iso, unha vez aprobado o orzamento e a plantilla do Concello, pois sacar adiante esa OP, esa oferta pública de emprego, e en esa, desde logo, levar adiante a área de turismo, técnico de turismo, que a día de hoxe, ademais, e aí podemos ter algunhas discrepancias, sí que ten que facer un traballo vinculado ao turismo, pero principalmente en xestión de toda a promoción e sobre todo o evento fundamental como é a Festa do Marisco, que nos leva adiante, ademais da xestión de todas as subvencións e de todos os proxectos que podamos sacar na área de turismo, cuestión agora que está facendo prácticamente unha administrativa e que correspondería máis a un personal adicado expresamente a este ámbito.
no que respecta á Oficina de Turismo, estamos facendo xa os procesos a través das subvencións da Xunta de Galicia e da Diputación de Pontevedra para contratar o personal que atenda a Oficina de Turismo do Grove, e a nosa intención ter aberta a Oficina de Turismo os 12 meses. Certo é que dependemos moito das subvencións que para esta línea ofrecen tanto a Xunta como a Diputación, xa estemos concedidas, e en breve iniciaremos os procesos, o procedimento para a contratación ao personal en base a estas subvencións. A oficina ubicada na entrada do Grove non nos corresponde a nós, é unha competencia de Engroves, da Asociación de Empresarios do Grove, e sería moi interesante que a puderan recuperar, ou senón, polo menos acondicionar, porque todos coincidimos que posiblemente non sexa a mellor das imaxes solamente entrando no Grove. Respecto ao Consello Local de Turismo, buscaremos a fórmula para xuntarnos máis. É certo que hai unha serie de propostas en riba da mesa que temos que tratar, pero non é menos certo que o Consello Local de Turismo, que por certo non creamos nós, xa estaba creado cando nos chegamos incluso por primeira vez ao goberno, está dotado das competencias que ten e que son as que son. Así pois é un órgano consultivo que desde logo podemos potenciar máis e traballar. E respecto ao plan de promoción turística, estamos traballando nesta línea. Xa levamos anos facendo unha promoción cada vez máis intensa do que é o destino turístico do Grove. A asistencia a feiras, aí podemos discutir, porque, como saben, preferimos acudir a aquelas como este fin de semana a Fío de ornitoloxía, que nos dan un protagonismo total e absoluto ao Concello do Grove, e non a de Fitur, que nos perdemos no océano de todo o turismo mundial que en 10 pabellóns se traslada en 3 días en Madrid. Aí non vemos que haxa a repercusión que si temos en outros eventos como a presentación da Festa do Marisco, tanto internacional como nacional, que nos dá protagonismo ao 100%, porque aí convocamos nos os medios de comunicacións, aos axentes turísticos, e facemos unha presentación onde o Grove é protagonismo, e é un pouco a línea que temos que ir. Como ben poden escoitar, por suposto, seguir traballando na Festa do Marisco, que en estes anos se mellorou moito todo o espacio, o recinto feiral, e sobre todo puxemos en marcha un festival de música que xa empeza a ser recoñecido en toda Galicia, en toda España, e que está a provocar que moita xente veña a escoitar, a vivir o festival de música e aproveite para coñecer a Festa do Marisco. Polo tanto, fai un traballo totalmente complementario. En definitiva, creo que sí que se están facendo moitas cousas, moitísimas cousas que aparentemente non están vinculadas ao turismo, se fan tamén de cara á imaxen que o Grove ten que proxetar de cara a todos aqueles que nos visitan, como lle falaba ao inicio, a remodelación das vías, das rúas, das zonas verdes, dos espacios colectivos, do Monte Central, das sendas, da ornitoloxía, da cultura, das praias, da gastronomía e dos eventos deportivos. Vamos a seguir traballando en esa línea e, insisto, creo que estamos facendo moitas cousas xa desde fai estes 4 anos e que vamos a seguir facendo en estes próximos anos seguintes. O dito, a nosa abstención explícase porque, como acabo de relatar, todo o que aquí se apunta e que se nos insta a que facer xa o estamos facendo. Votar en contra, estaríamos votando en contra de nós mesmos, pero desde logo si estáse facendo cuestións importantes no mundo do turismo, e creo que os datos obxectivos así o avalan. Por suposto, coincidimos, non se pode morrer de éxito, hai que seguir traballando. Creo que no mundo das pymes, no sector turístico en xeral, hai que diferenciar o que é o sector hosteleiro turístico, que eu creo que si vai en bo encaminhado, se están levando adiante proxectos empresariales moi interesantes. No mundo do comercio máis pequeno, aí sí que se está atravesando un momento difícil, comparable co que se está pasando en outros sitios, e que teremos que buscar solucións locais para competir a nivel global, porque ese é o gran reto que nos estamos atopando. Hoxe calquer comercio compite en calquer plataforma a nivel mundial con miles de empresas, e esa é unha das causas posiblemente das dificultades que o pequeno comercio está atravesando no Grove, igual que en Pontevedra, igual que en Galicia, igual que en España. Pero iso non quita para que traballemos, e desde a Concellería que leva a nosa compañeira María López, vamos a ver se somos capaces de sacar algunhas propostas que permitan mellorar e sobre todo que permitan que a xente compre no Grove, e, como digo, con solucións locais, pero cunha visión totalmente global.
Así pois, agradezco ademais a presentación desta moción porque nos dá a oportunidade de explicar públicamente todo o traballo que estamos facendo en turismo. Tomamos nota dos erros que se podan estar cometendo e, como digo, seguir traballando para seguir mellorando, e aquí creo que todos coincidimos en que o turismo é o sector económico primordial en esta vila e que todos temos que traballar na mesma dirección. Así que volvemos a abrir un novo turno de intervencións con a señora Castro. A ver, señor Cacabelo, se que eu escoitando a vostede, francamente, me parece que non estou vivindo no mesmo pueblo. Mire, datos obxectivos. Lle vou a falar eu de datos obxectivos. Vostede que lle gusta falar do INE e iso. Pernotacións, además, me dice que recuperaron no 2016 os datos dende o 2010. Bueno, a ver, pernotacións no ano 2016, 294.419. Pernotacións no ano 2017, 293.276. Pernotacións no ano 2018, 276.253. A línea vai para baixo, non vai para arriba. O único que subeu foi no ano 2019, pero non me fale de que a trayectoria é a alza porque os datos obxectivos non están falando deso. E lle vou a falar eu tamén do outro dato obxectivo. Nos últimos anos, xa yo dixen en algunha ocasión, somos un referente, saben que? Na cifra de paro en todo o Salnés. E, como non podía ser de outro xeito, ostentamos, bueno, esta vez superounos Vilagarcía, vale? Pero ostentamos o segundo posto no ranking con un 18,79% de paro do Salnés, o sea que somos os líderes en este aspecto. E vou a seguir dando datos obxectivos. Informe anual do Consello Mundial de Viaxes e Turismo, a VTTC, que é un referente en este tema, fala de que a estancia media nos hotéis en O Grove variou un menos 24,14%. É dicir, pode ter máis viaxeiros, pero tamén hai que saber canto gastan, que dice vostede que mellorou o consumo. A ver, eu non sei con quen fala vostede, pero vamos, a realidade, polo menos coa xente coa que eu falo, sabe vostede perfectamente que estou relacionada con ese sector, di perfectamente o contrario. Polo tanto, o consumo non é nin moito menos mellor que nos últimos anos, senón máis ben o contrario. As pernotacións, o que a estancia media, cando antes viñan 15 días e 7 días, agora mismo a estancia media moitas veces non chega nin a 4, bueno, despois me fala de, se lle sigo dando datos obxectivos, dice que somos un referente en apartamentos. Será porque nos últimos meses ou no último ano a Xunta ordenou darse de alta a todos os viviendas de uso turístico. Non sei se engloba aí dentro cando fala de apartamentos, pero eu lle vou a dar datos obxectivos e ademais reais. Nos últimos anos houbo actualmente hai 41 hoteles, dos cuales aparecen no listado, e hai 6 pechados nos últimos anos, 4 hoteles en venta actualmente e 9 que están en perigo, digamos, por temas de que non collen o relevo xeneracional e que están abocados a cerrar e así están planteando os seus propietarios. Polo tanto, de verdade, non sei onde lleve vostede o éxito que vostede está planteando nas súas accións en relación co turismo. Despois, con respecto ás bandeiras azuis, efectivamente podemos discutir máis ou menos, pero mire, o seu ainda salía hoxe na prensa a Vilagarcía, que están tratando de impulsar o turismo, e porque ademais hai certas rúas que antes eran referentes e deixaron de selo, e están apostando conxuntamente tanto os empresarios como o Concello para ir da man e levar a cabo accións conxuntas. E fíxese que unha das accións que antes non levaban a cabo e agora sí van a decidir é o tema das bandeiras azuis. Lóxicamente vostede pode ter a súa postura,
postura e nós temos a nosa e que sempre a defendemos, pero vostedes falaron de que prescindían das bandeiras azuis para facer as bandeiras da Q de calidade que nunca se viron por ninguna parte. E máis, adheríronse a Q de calidade con unha playa que encima pagaron por esa adhesión e perderona porque obviamente non optaron as bandeiras da Q de calidade. Por lo tanto, encima ademais dice que comentaba que os socorristas que están tratando de mellorar e, mire, os socorristas contratanos tarde, mal e arrastras, polo tanto non presuma vostede de eficiencia na xestión das playas porque dende logo que deixa moito que desear. Lle contesto o tema da oficina da lanzada que antes tamén o mencionou o voceiro de Esquerda Unida. Dende Engrobes xa se lle puxo en bandexa a xestión desa oficina en varias ocasións e lóxicamente é un escaparate que nada máis chegar pois non é de todo adecuado pola imaxe que ten porque se leva anos cerrado, pero dende o Concello tamén poderían de algún xeito colaborar con Engrobes porque saben vostedes que Engrobes non ten a capacidade como para manter a unha persona permanentemente aí durante o verán. No Concello si se reciben subvencións por parte de Diputación e incluso da Xunta con respecto a estos temas, polo tanto sí que poderían facer un esforzo en ese aspecto se quixesen, non? E está ben que vostede presuma da Festa do Marisco, xa yo dixe no pleno pasado, pero non só somos Festa do Marisco, e a Festa do Marisco que vostedes levaron nestes últimos anos sí que nos trouxe unha cousa importante, que é un maior déficit da historia na Festa do Marisco, non? Entón, efectivamente, temos que seguir apostando pola festa e temos que seguir mellorándoa, pero, repito, insisto, non solamente somos Festa do Marisco e que vostede dice que deixaron de vender o Sole Playa, pois, bueno, que a verdade, nos últimos anos eu non sei que fixeron, o sea, porque todo o que está agora dicindo foi exactamente o que dixeron fai 4 anos. E que me diga que están xa traballando con todos os puntos que hai na moción, bueno, agora lle contesto a eso. Con respecto á promoción de Fitur, mire, vostede que nos últimos anos que foi a Fitur sabe o que hai na entrada do stand de España? Me sabría decir o que primeiro que se atopa no stand de España? Hai unhas columnas que son sempre reservadas por Sanxenxo, na que fan unha promoción e lóxicamente é o primeiro que ven a xente que entra nese stand. E accións como esas se poderían facer infinitas en Fitur. Que di en Fitur, di en outro tipo de feiras. O que pasa que lle insisto, hai que facer un plan de marketing adecuado e hai que facer as actividades que se teñen que facer para ir non a cegas a esas feiras. E me gustaría, además, o invito a que poña sobre a mesa cales foron as accións comerciais que fixeron nos últimos tempos e cales foron as campañas de publicidade que fixeron nos últimos tempos, porque a verdade é que eu non as vin por ninguna parte. E cando vamos a Fitur temos que promocionar, o sea, a Fitur ou outra feira, temos que preocuparnos realmente que o noso Concello se vende aí. É dicir, vostede falaba outro día de que, bueno, se non damos as charlas que quedan aí, porque además é para todos os galegos, é o único que vamos a facer aí. No, a Fitur vaise a facer moito máis ca eso. E, lóxicamente, o Concello se debería preocupar de que o Grove neste caso este presente nesa feira, xa sexa con fotos, xa sexa con material promocional ou xa sexa a través de distintas exposicións que se poidan facer ou tendo os contactos que se poden facer nesas feiras para lograr atraer visitantes ao noso Concello. E é unha pena que non lle vexan a repercusión que teñen esas feiras. Non me diga, por favor, que están levando adiante as medidas e que volva a soltar o tema de redes.es, porque que esta mesma letanía escoitei fai 5 anos ou fai 4, que foi cando vostedes se meteron co tema a través da Mancomunidade do Salnés. E ademais, incluso, recordo cando fixo
fixo a exposición e que nesa exposición que dixo que iban a meter en redes.es non aparecía por ninguna parte a páxina web. E cando vostede fala de que ten que estar adaptada a móviles e eso xa yo estamos dicindo nós. A palabra responsiva significa precisamente eso. Non pode ser que hoxe por hoxe teñamos unha páxina web que non este adaptada e que encima este obsoleta e que non dé a promoción adecuada que se ten que dar do noso concello. Vostede insiste en que hai que ter máis ilusión, que non podemos ser tan pesimistas e que temos que ter máis iniciativas, pero que a verdade é que eu non vexo as iniciativas súas por ninguna parte e claro, vender unha vila como destino turístico, que vostede fala de accesibilidade. Mire, eu antes lle falaba de turismo de calidade, e o turismo de calidade ou calquer outro turismo non ven a un pueblo para estar buscando como loco donde aparcar, quer estacionamentos rápidos sin ter que estar dando voltas e voltas circulando polo pobo sin atopar rúas donde aparcar ou ter que circular por rúas con un ancho que non é para nada adecuado, sin aceras, e que non quere circular por callejóns, basicamente por onde os estamos facendo circular, por non ter unha planificación adecuada, porque siguen empecinados en que a peatonalización é fantástica, pero a peatonalización é fantástica sempre cando se faga cos métodos adecuados e cunha planificación adecuada, non a salto de mata como veñen facendo vostedes, nin eliminando as plazas de estacionamento, porque a día de hoxe, con todas as cousas, as modificacións que fixeron nas rúas e que van a facer, lle botamos a conta máis ou menos, xa levan da orden das 100 plazas eliminadas. Polo tanto, todo iso afecta ao turismo e ese tipo de cousas son as que teñen que tomar en conta. E me fala de limpieza de rúas, home, mire, teño aquí unha carta que recibimos fai algún tempo duns veciños, é anónima, pero bueno, é moi interesante, en algún momento ya citarei certas cousas que nos dice, pero fíxense que casualmente un dos apuntes que nos fan é precisamente a falta de limpeza que temos no noso pobo. E cando fala dos paneles anunciadores, polo menos, dese unha voltiña por esos paneles anunciadores, porque o mellor habería que retocar algúns e cambiar algúns porque xa están en estado lamentable dende que se colocaron. Entón, bueno, e sobre todo falaba da visita do conselleiro outro día, el xa puxo sobre a mesa o seu apoio para levar a cabo este tema, e nós tamén temos que poñer deberes, porque vostede está moi acostumado sempre a lanzar o balón aos demais, pero pregunto eu que traballo é o que ten que facer vostede con respecto ao Adro Vello, e é necesario que todas as partes fagan os seus deberes neste caso, e a verdade é que nós nos estamos preguntando que foi o que fixo vostede ou fixeron vostedes no Pexón, precisamente para recoller a importancia deste espacio cultural que temos ali en San Vicente, porque o único que nos dá a sensación é que están vostedes simplemente para recoller réditos políticos á costa dos demais, e non fixeron absolutamente nada neste tema. E xa que son tan dados a exixir os demais, pois sería bo que ademais de os que teñen nas competencias que sí que teñen vostedes, empezasen a traballar, empezasen a moverse. E lle cito textualmente o tema do Pexón, o que non existe impedimento, digamos, para que vostedes vayan facendo o seu traballo, como por exemplo o tema da estrada, que pode perfectamente xa prevelo nese Pexón, e incluso pode prever alternativas no mesmo, non necesita esperar a que o conselleiro ou calquer outra institución mova ficha, vostede xa o pode facer neste tema, e incluso pode recoller este espacio como esta área de interés que se pretende levar a cabo. E pregunto, ademais, a carretera é de titularidade da Diputación, que xestión se está levando a cabo para que isto sexa posible? Se fixo algunha.
claramente o que nos dá a sensación é que o que fixo neste caso con este tema foi sacarse a presión de enriba aparentando ser o primeiro defensor do asunto, cando resulta que mire, voulle decir un caso. En Fitur, cando se presentou o tema do Adro Vello, estábamos no público, sabe un comentario que fixo un que estaba por ali sentado no público? Ostra, esa foto, se lle cortaran as silvas sería bárbaro. Home, teríamos que ter un pouquiño máis de atención a este tipo de cousas, que eso sí que o podemos facer perfectamente dende o Concello. Polo tanto, non vaya presumindo, por favor, de cousas que non fixo. En vez de falar tanto, porque a vostede encántalle falar, a verdade é que é unha máquina falando, é que convence hasta o menos convencido. Pero non fale tanto, señor Cacabelos, faga un pouquiño máis, demostre as cousas con feitos, porque vender fume xa está ben. Mire, a vostede encántalle falar, pero a min non son tanto de falar como a vostede, pero encántame observar e, sobre todo, escoitar. E sabe o que escoito eu coa xente que me visita no hotel, que eu non lle condiciono para nada en absoluto, pero levo moitos anos con xente que nos visita durante moitos anos, e o primeiro que dice, de xente desde que abrimos, o primeiro que dice que o Grove ya non é lo que era, la Toja ya non é la que era, e a verdade é que a mí me dá pena ter que escoitar este tipo de cousas, e xente que leva visitándonos durante moitos anos. Entón, eu penso que, insisto, dende o Concello se poden facer moitísimas máis cousas cada as que se están facendo e que realmente non se están facendo. Entón, deixe vostede, por favor, de vender fume e, por favor, menos falar e máis facer. Moitas gracias. Gracias, señor Outeiro. Ben, despois do meeting que escoitamos de Cacabelos de media hora falando das bondades do goberno con respecto ao turismo, pois casi recordar o da moción de antes, non? Cando se trae aquí unha moción é que existe un problema e non se está solucionando e estamos moi lonxe de verlle esa solución. E está ben que o goberno respecto a moción se queira poñer de perfil coa súa abstención, pero o feito e os datos así o din de que o turismo do Grove non é un referente como era antes, por lo tanto necesita un novo impulso, necesita unha nova política, necesita novas ideas e non estar á defensiva con moitas das cuestións que aquí se plantexaron e que siguen sin resposta e siguen sendo promesas electorais, como acabo de dicir, o meeting que nos acaba de dar agora mesmo, promesas electorais que xa vostede fixo aquí pois incluso desde antes de ser alcalde, non? Por lo tanto, non nos valen estas explicacións, nos vale ver as solucións e nos vale ver que se reflexe no orzamento e que se reflexe nas accións e nas decisións que impulse este goberno, pois como recobrar esa puxanza turística do Grove, ver que eso ten un reflexo na actividade económica, no emprego, na aparición de novas empresas, novos negocios, nova oferta turística e novos servicios, e mentre non sexa así, pois seguimos con certas reservas, pero seguimos dando por válido pois este diagnóstico da situación que vamos a apoiar, pero tamén sin deixar de decir que o Partido Popular é corresponsable porque nos últimos 25 anos pois gobernou Grove pois casi máis tempo que ou sin casi máis tempo que o Partido Socialista, polo tanto son corresponsables da situación na que estamos abocados, nada máis. Moi ben, moitas gracias. Pois a verdade, eu sigo... Está claro que aquí é unha cuestión de perspectiva. Uns parece que vedes unhas cousas e outros vemos outras cousas. Traer unha moción non significa que é un problema. Traer unha moción significa que o partido ou o grupo que a presenta entende que hai que falar da cuestión. Que, por certo, é un dos traballos que teñen os grupos da oposición, traer mocións ao pleno para debatir as áreas que consideren.
eu non digo ni moito menos que todo está por facer, pero desde logo esa visión tan pesimista que me están vostedes relatando, eu non a vexo, porque eu tamén falo con moita xente, o que pasa que, claro, cada un dirá o que considere, non? O Grove xa non é o que era, é que, é certo, o Grove ten evolucionado en estes últimos 30 anos de un xeito que nada ten que ver co que era anteriormente, pero do mismo xeito que evolucionou o turismo, e os propios datos que a señora Castro acaba de trasladar así o confirman e o corroboran. Antes, o normal e o habitual era que calqueira viñera aquí 30 días, pasara todo un mes de agosto, pasara todo un mes de xullo, de vacacións, e agora as estancias medias son menores, claro que sí. Eso é un cambio total e absoluto, pero non no Grove, é que é a nivel mundial. Eso é un dos cambios que se está trasladando no turismo, no xeito de facer turismo e nas experiencias novas que a xente está pedindo, a xente que cada vez viaxa máis, se move máis, visita máis sitios. Porque ahora no turismo sí que realmente é unha das áreas onde somos totalmente globalizados, estamos totalmente globalizados. Por lo tanto, claro que sí, claro que ahora a xente ven menos, pero aínda así, os datos que nos traslada 300.000 pernotacións que estamos tendo cada ano aquí no Grove. Unha vila de 22 km cuadrados, non me digan que eso non é un referente a nivel de Galicia. Se ríe, señora Castro, pero que é así. E eu digo os datos que me traslada a directora xeral de turismo, Nava Castro, nunha reunión do Consello Galego de Turismo. E o Grove é un referente turístico. Eu non sei por que lles molesta dicir isto. Vostedes son do Grove. Vostedes defenderán o Grove. Defenderán os veciños e veciñas do Grove. E que estén a discutir, que poñan en duda que o Grove é un referente turístico en Galicia, pois sinceramente, di moi pouco de vostedes. Di moi pouco de vostedes. Fala vostedes do paro no Grove. No paro no Grove, sí. Curiosamente, non fala que é o pobo que estacionalmente máis paro xenera de todo o Salnés. Eso non di. Fala o dato absoluto, pero claro, hai que analizar como é o paro no Grove. E, lóxicamente, en xulio e agosto, setembro, o Grove é o pobo que máis traballo xenera, xunto con Sanxenxo. Por que? Porque a característica da nosa economía así non lo di. É suerte que temos a Festa do Marisco que ampliamos a capacidade de contratación e de xenerar traballo moito máis que outras vilas, porque non hai que centrarse na festa, e non en que se hai que centrar. Se a Festa do Marisco son 10 días no mes de outubro, díganme vostedes outro sitio onde hai unha festa durante 10 días no mes de outubro, que non é xulio nin agosto, e garantice a cantidade de visitantes que temos no Grove, no Salnés, na provincia de Pontevedra. Somos un referente, a Festa do Marisco é un referente, pero xa ahora non digo Galicia, en toda España. Ahora, vostedes non sei en que vila viven, e políticamente defenden aos veciños e veciñas do Grove e están negando isto. Por favor, home, un pouco máis de orgullo, un pouco máis de valentía en ese sentido. E curiosamente estamos facendo desde fai 2 anos un obradoiro de emprego totalmente destinado á hostelería que ten unha ocupación do 95-99%. Polo tanto, tanto en camareiros como en cociñeiros. E a nos chegan todos os anos demandas de instalacións hosteleiras do Grove solicitando traballadores. Polo tanto, claro que se está facendo. Ahora, o que hai que analizar é como é o emprego do Grove e, lóxicamente, o turismo ten un peso específico, po bo e po malo. Claro que sí. Pero, como lle decía antes, o 60% dos visitantes do Grove veñen fora dos meses de xullo e agosto. Polo tanto, isto quere dicir que hai unha actividade hosteleira durante todos os meses do ano, e moi principalmente centrada en outubro. Porque volvolles e plantexolles a cuestión: que sería do Grove, do Salnés e de Pontevedra sin a Festa do Marisco? Todo estaría pechado na primeira quincena de setembro. E non somos quen de alongar un mes máis a estación, e somos capaces de xerar traballo e actividade durante todo ese tempo hasta que remata a Festa do Marisco. Solo hai que ver a cantidade de locales que pechan unha vez rematada a Festa do Marisco. E me di que instalacións hosteleras cada vez van a menos. Pois os datos que nós temos a nivel de licencias urbanísticas é que hai unha certa conversión en algúns hoteles en edificios ou en instalacións de apartamentos turísticos,
pero desde logo estamos vendo como empeza a crecer desde fai 3 anos para cá. E o dato que traslada a Xunta de Galicia é ese obxectivo. Será porque se hai que dar de altas as vivendas que xa existían antes, pero en canto a apartamentos turísticos, o Concello do Grove é o terceiro Concello de Galicia. Estar terceiro de Galicia non é unha referencia. Entonces o que está no posto 100 é mellor que escape. Se me din que ser o terceiro Concello de Galicia con máis número de apartamentos turísticos e iso reflite claramente unha actividade turística non é ser un referente, xa me dirán o que é. Polo tanto, festa de marisco, apartamentos turísticos, restaurantes, gastronomía, no, discutirán ahora que tampouco somos unha referencia en ese tema, non? Socorristas, non é tarde, non é que tarde, é que é un problema de toda Galicia. Todos os concellos do noso alrededor están tendo problemas para chegar ao número tope de socorristas que queren contratar. E non é un problema da época en que te posa contratar. E a ver se somos xa capaces de sacar as bases de contratación ahora en este mes de marzo para socorristas. O problema é que hai un déficit importante e todos os concellos que sacan socorristas para cubrir as praias, ningún deles chega ao 100% da oferta que saca. E iso é así, é unha realidade. Falan de que temos que promocionar máis e que temos que axudar. Home, pois desde fai 4 anos que puxemos en marcha unha línea de subvencións e de axudas económicas por 8.000 euros para actividades e eventos comerciales e actividades que xeneren as diferentes colectivos, cousa que antes non había. E dese xeito estamos financiando e axudando e subvencionando diferentes actividades e accións que estamos levando adiante. O de Fitur non vou entrar en elo porque, desde logo, creo que non paga pena. Vostede ten unha visión, eu teño outra, e nós vamos a seguir incorporando esforzos económicos en estar presentes en outros ámbitos. Turismo de calidade, e o turismo de calidade o que pide cada vez é mellores servicios, con unha mellor sostenibilidade medioambiental, con unha experiencia, con esa nova forma de facer turismo, as estancias máis cortas, pero que queremos vivir máis cousas, queremos disfrutar de máis cousas, queremos experimentar. E o Grove non somos conscientes, pero que falas con calquera empresa que ten unha certa actividade turística no Grove e cho di claramente, a maioría de xente que pernota nos concellos limítrofes con nós veñen como mínimo un día ou 2 ao Grove a realizar algunha das actividades que lle ofrece o Grove, que lle ofrecen empresas do Grove. Como que non somos un referente turístico? Saben vostedes cantos centos de miles de personas danse un paseo en barco pola ría de Arousa e salen de aquí do Grove? Centos de miles. E en eso non somos un referente, pois que eu sepa non hai outra vila en toda Galicia que teña a capacidade de barcos de pasaxe que ten o Concello do Grove. Centos de miles, e veñen de outros sitios. Polo tanto, e deso podíamos estar falando de moitas máis cuestións. E o Red.es é un proxecto de moita envergadura a nivel de España e que levamos un ano e pico traballando coa consultora Mancomunidade do Salnés, Sanxenxo e o Grove. E a ver se somos capaces de sacar isto adiante, porque ahora ten que sacar a concurso o Ministerio de Turismo e desde logo creo que vai a facernos, vai a ser positivo porque nos vai a permitir proxectos moi importantes. O das 100 plazas de aparcadoiro teríamos que mirar eso, porque se me conta vostede Castelao que antes había 57 e agora no aparcadoiro de Entre Hortas hai 64, aí ganamos 7 plazas. Na Rosalía de Castro é certo que cambiamos o sistema de aparcadoiro, pero non se reduciron aparcadoiros. E voulle dicir por qué. Porque antes se aparcaba en batería e moitos dos garaxes que hai enfrente non se podía aparcar porque non había o radio de xiro, e ora en ese sitio sí que se poden aparcar en liña porque non hai que facer ese radio de xiro e polo tanto pasen por ali e compróbeno. Non se perden tantos como din, ni moitos menos, e xa me dirán en que máis actuacións se teñen perdido máis aparcadoiros. E eu lle sigo dicindo o mismo, no Grove, no Corgo, temos un área moi importante de aparcadoiro, e na maioría dos días se pode aparcar sin problema ningún. Hai días, fechas, datas concretas, festas do Carmen, festas do Marisco, algún fin de semana de agosto, pero non poñan que a falta de aparcadoiros é un problema de todos os días do Grove, porque non é certo. Porque eu lle convido a calquera de vostedes
a que o 96% dos días do ano veñan e poden aparcar a calquera hora do día ou da noite no Corgo, sin problema ningún. E por sorte temos unha vila que é fácil moverse desde o Corgo a calquer punto da zona comercial, da zona de hostelería, da zona de turística do Concello do Grove. Por lo tanto, sinceramente, e estamos traballando en buscar máis aparcadoiros, pero desde logo non é tanto o problema como que trasladan. E respecto a Adrobello, que en primeiro ten que facer a súa labor é o que ten a competencia. O que ten a competencia nun xacemento arqueolóxico é patrimonio, e patrimonio depende da Xunta de Galicia, que para iso hai unha Dirección Xeral de Patrimonio e hai unha lei propia de patrimonio de Galicia desde o ano 2016. E cando a Xunta de Galicia faga a labor que ten que facer de explicarnos cos seus técnicos que é Adrobello, que protección pode ter Adrobello, que nivel de protección ou que nivel patrimonial pode ter Adrobello, entonces o resto falaremos, claro que sí. E cando nos marquen unha línea de traballo que terán que propoñer eles, tal cual se comprometeu outro día o conselleiro, actuaremos as demais administracións. E sei que non lle vai gustar a resposta que lle vou dicir, pero desde logo nun xacemento arqueolóxico, o que menos competencia ten, e xa non falo do Grove, en calquer sitio, é o Concello. O que menos competencia ten. Principalmente é unha cuestión de cultura, Xunta de Galicia, patrimonio de Galicia. E iso é que se estaba reclamando. Por certo, reclamación como ali lle trasladaron a algúns veciños, veciñas concretamente, reclamación que este pleno ten aprobado e que estaba xa na Xunta de Galicia desde fai 2 anos. Por tanto, fai 2 anos que a Xunta de Galicia pouco fixo. Así pois, está claro que a nosa visión do turismo non é a mesma que parece que defenden e que propoñen desde a oposición. Pero penso que tan mal non vai porque o Grove, insisto, é un referente, se está traballando, estamos recibindo moitos visitantes e por suposto que hai que seguir mellorando. Pero esa imaxe catastrofística que vostedes trasladan é que prácticamente nos veñen a dicir hoxe que mañán vamos a anunciar a través dun bando que pechemos o Grove, que abandonemos o Grove porque isto é unha miseria. Esa é a visión que hoxe está trasladando a oposición a este pleno. E nós lle queremos trasladar a outra, totalmente diferente. O Grove é un territorio de 22 km cuadrados, donde temos sendeirismos, donde temos zonas de montaña, donde temos máis de 30 areais, donde estamos bañados pola ría de Arousa e o Océano Atlántico, donde temos unha reserva ornitolóxica referente do norte de España, donde temos a Toxa que volve a recuperar parte, pero hai que recoñecer unha cousa, a Toxa está xestionada por mans privadas, non son man pública. O que se está xestionando a nivel público na Toxa é o Monte Central, e desde fai uns anos está recuperando moitísimo a súa relevancia e as súas visitas. E ademais de balnearios, ademais de cultura, ademais de todas as rutas de senderismo que lle estamos a falar, ademais do disfrute da naturaleza, ademais da festa do marisco, somos un referente gastronómico. A xente que vai a visitar outros sitios, e poden falar vostedes con moitos restaurantes onde teñen as súas reservas de calquer punto de Galicia, veñen ao Grove como mínimo unha vez para comer ou para cear. E iso son datos que lle traslada calquer hosteleiro. Polo tanto, levante un pouco o pesimismo, que o Grove non é tan malo. O Grove paga a pena e sigue sendo un referente turístico. E nós, desde as nosas posibilidades e capacidades, vamos a seguir traballando para que, desde logo, o sector turístico do Grove sexa o sector económico motor de toda a economía da nosa vila, pero principalmente sexa, como é, e así o defendemos, un referente a nivel nacional e internacional. E cada vez máis. Por certo, saben, señora Castro, como o Grove xa sería un referente en todo o norte de Europa? Se a Xunta de Galicia tuvera ben de escoitarnos por unha vez na súa vida e se puxera a traballar para facer un porto pesqueiro e despois nós poder facer o porto deportivo. Entonces xa lle adianto que seríamos o porto deportivo de referencia en toda Europa, desde o norte de Europa hasta as Rías Baixas. O porto de referencia, dito por expertos que se moven en este mundo. O que pasa que iso é unha infraestructura que se escapa á competencia municipal e xa sabemos que lamentablemente, para a Xunta o Grove non existe. E se me fala de accesibilidade e que rúas que non cumplen os mínimos e os coches teñen moita dificultad para chegar ao Grove, non lle digo nada
Non lle digo nada coa baixada que hai desde Sanxenxo hasta o Grove. Cando, vostede que vexo que fala moito coa Xunta de Galicia, cando vai a desdoblar a Xunta de Galicia a vía rápida hasta o Grove? Porque eso sí que nos vai a facilitar a entrada de vehículos no Grove. Cando, señora Castro? Vexo que vostede ten datos, fala moito coa xente da Xunta de Galicia, esperemos que o 5 de abril isto cambie. Pero cando van a facer o desdoblamento? Cando? Eso é importantísimo. E cando van a facer a tubería de agua para que non nos deixen ao Grove sin agua nun mes de agosto coas miles de personas que pode haber aquí? Porque iso tamén é turismo, señora Castro. Cando? Cando van a investir 1,5 millón de euros como fixeron en Sanxenxo, 2,5 millóns de euros para cambiar toda a rúa Progreso que meteu a Xunta de Galicia e a nós nos din que non nos poden pagar unha tubería que é a única que temos para abastecernos de agua? Que si rompe en marea alta quedamos sin agua todo a vila do Grove. Cando van a facer eso? E meten 4,5 millóns de euros en Marín para cambiar toda unha rúa, unha estrada con saneamento, abastecemento. Non hai problema para meter 1,5 millón de euros que o Grove se quede sen agua, como se vivíramos no século XIX. Porque esa é a visión que ten o Partido Popular para o Grove. Ou Cerdedo Cotobade, o ensayo administrativo de Núñez Feijóo, está metendo outro 1,5 millón de euros para renovar rúas redes de saneamento e de abastecemento. Cando a Xunta de Galicia vai a preocuparse polo Grove? Cando, señora Castro? Porque o lamentable é que moitas das grandes infraestructuras que necesita este pueblo para dar ese pulo turístico dependen da Xunta de Galicia e lamentablemente ni está, ni se le espera. E iso sí que é unha cuestión moi importante a ter en conta, señora Castro. Polo tanto, Porto Deportivo xa verá como nos poñen no nivel internacional máis alto no mundo da náutica. Polo tanto, desdoblamento da vía rápida para facilitar a que todos os turistas que veñen ao Grove teñan unha fácil chegada e saída da nosa vila, abastecemento de agua polo Vao para mellorar o abastecemento de agua e que o Grove non quede sin agua e teñamos que coller caldeiros de agua como se vivíramos no século XIX, e iso sí que son infraestructuras moi importantes no mundo do turismo para o noso concello. Sexa do Grove, sexa por primeira vez unha concelleira do Grove e diga aquí claramente que lle reclama a Xunta estas infraestructuras para que o turismo do Grove sexa un referente, que vostede di e está convencida de que non o é. Porque nós, estes 10 que nos sentamos aquí, estamos convencidos e que hai que seguir traballando para que siga sendo ese referente a nivel turístico. Polo tanto, xa lle digo, vámonos a abster porque estamos traballando en todo o que aquí plantexa, pero desde logo xa lle digo que no próximo pleno vamos traer unha moción para que a Xunta de Galicia se entere de que o Grove, aínda que eles non crean, está na comunidade autónoma galega e, polo tanto, é competencia da Xunta de Galicia que se ocupe e preocupe do que pasa aquí no Grove. Porque, eso sí, cando vamos por aí fora ás feiras e ás reunións de turismo se nos pon moitas veces como exemplo a festa do marisco, pero despois para investir quedamos totalmente esquecidos. Aquí parece que hai un burato negro. Na Xunta de Galicia, cando miran para aquí, ali hai un burato negro, ali non debe haber absolutamente nada. E iso é o lamentable, señora Castro, porque levamos 11 anos reclamando todas estas infraestructuras e non se nos contestou nin a primeira. E iso é o triste do turismo. Así, pois, xa levamos 2 horas de debate, unha breve intervención de 30 segundos e pasamos a votar a moción. Porque xa tuvemos os 2 turnos de intervención todos, polo tanto, sí, non vira que tiña pedido a palabra. Señor Otero. Bueno, empezo por un final que xa que trae esa emoción para o mes que ven, traiga tamén unha de regulamento orgánico por tempos, porque últimamente está sendo demasiado, pero non por parte da oposición, sino por parte do propio goberno. Dixo antes que as mocións se traen porque os grupos políticos queremos, non porque haiga un problema, pero que vostede nos 6 puntos que traía esta moción do Partido Popular recoñeceu que está todo sin facer, porque a Guardia de Turismo acaba de dicir que vai, dixo antes ou agora, xa non sei se na primeira ou segunda intervención, que se iba a corrixir os erros da web. Advertímoslo no 2017, no 2018, no 2019 e agora ainda se van a corrixir os erros, seguirán para o ano que ven. O plan estratégico que estaba un traballo comezado, isto paralizado, o sea, está sin facer. Entonces hai un problema neste punto, hai un problema no primeiro. Técnico do turismo está sin contratar desde o 2017
16 que se está pedindo, 2017 que creo que xa figura nos orzamentos. Non sei, a oferta pública xa se pudo haber lanzado antes. Así como se lanzaron as outras 5 este ano. A Oficina de Turismo, mesmo, o sea, que en todo o Consello Local non se lle dá, o sea, ten a función que ten, pero que ten a mesma función o Consello Local de Igualdade e o Consello Local de Deportes, tómase decisións, se permítense tomar decisións e aportar propostas de resolución do propio Consello que asume na súa maioría o concelleiro ou concelleira delegado no seu Consello Local. E o plan de promoción turística que hai que facer, o sea, todos estes puntos están por facer, realmente traese porque está por facer, que despois venda toda ese meeting electoral que estamos en autonómicas, non en municipais, sobre peatronización, sobre outras cousas, esta moción trae estes puntos están sin facer, e o que se pide que se fagan. A ver se po ano non volvemos a traer outra vez, ou non volven a traer os mesmos puntos, e realmente se fan. O da web é curioso porque falase de adaptar aos novos tempos, adapten tamén ao municipal, porque tampouco é accesible para os móviles, o sea, non está adaptada a móviles. Entón, intenten facer algo de unha vez, nada máis. Gracias. Pecha, señora Castro, pídelle brevedad porque xa é a terceira intervención. 1 minuto e votamos. A quen? Señor Outeiro, 30 segundos, doulle 1 minuto a señora Castro para que peche. Señor Outeiro, pero quen é o presidente? Está equivocado. Quen é o presidente do pleno? Estou dicindo que xa foron os 2 turnos de intervención, xa chegaron, xa falamos todos, agora como poñente pecha, e en ese peche estou dicindo que, por favor, 1 minuto e votamos. Unha intervención, por moito que vostede diga que non. A moción presentou ela pode dar o meeting, non vostede, dous meetings vostede. Mire, señor Outeiro, non está en uso da palabra, home, por favor. Señora Castro, 1 minuto e votamos. En todo caso, suscribo totalmente o que dicen os meus compañeiros, porque a verdade é que aproveita vostede para soltar sempre a charliña que de verdade que xa non convence a ninguén, jolín, que deixe vostede cada vez que os seus meetings é que son cansinos e que aburren, de verdade, porque están sempre coa mesma historia. Me fala de cantos días pasamos ou sea, que me decía que andamos máis ou menos aí na liña dos días de ocupación, na liña en temas no que é a media española non estamos, se yo aseguro. E máis, en Ogrove está de media 1,76 noites, mentras que na media española son 2,87. Por lo tanto, estamos bastante por debaixo da media de turismo, do que a estancia nun hotel. De onde saca vostede que nós dixemos que non consideramos que o Grove sexa un referente turístico? En ningún momento se dixo eso. Agora ben, non me vai a vostede dicindo que é un referente turístico gracias a vostede. E lle recordo que, cando eu era presidenta dos hostaleiros, unha das primeiras, nada máis, o primeiro día que vostede foi sendo alcalde nos recibiu, unha das frases que vostede dixo foi que vostede non daba un peso polos hostaleiros deste pueblo, cousa que nos deixou bastante sorprendidos, e a verdade é que nos últimos tempos o veu demostrando, francamente. Festa da Centola, por exemplo, se fartaron de decir que era culpa dos hostaleiros que non se podía levar a cabo, falo da anterior, non a anterior, foron capaces incluso de desviar a partida presupuestaria e resulta que cando Engroves tomou cabeza nese tema, conseguiu 43 participantes. Entonces, o tema é querer apostar polo turismo. Non veña vostede dando leccións a ninguén de que vostedes son aquí os causantes de que o Grove sexa un referente turístico, porque a verdade é que o que vostedes fixeron non é nin moito menos como para posicionar ao Grove como referente de nada. E agradezo que saque o tema das subvencións a colectivos de turismo, porque fíxese que inda hoxe non saben
non saben o que lles tocou a esos colectivos. Xa se denunciou fai tempo e ainda hoxe falei con eles e non están ao tanto dese tema. Polo tanto, ou os comunicados non chegaron ou algo está pasando aí. E vostedes, como son uns especialistas en digamos, ralentizar todos os procesos, que tanto ralentizan que hasta perden subvencións, pois, home, polo menos as subvencións que son da súa competencia fagan o favor e comuniquen aos interesados canto é o que lle corresponde, porque a día de hoxe xa lle insisto, ou polo menos esta mañán non tiñan coñecemento ningún dese tema. E mire, eu vou a facer un claro exemplo do vivido este fin de semana. Este fin de semana pola zona da Toxa. Si, eu podo me estender, señor Santiago, non me acordo o seu apellido, disculpe, podo me estender por a que cerra o... En todo caso, tería dereito de estenderme eu e non lanzar un mitin como lanza o señor alcalde. O sea que... procuro terminar, se me deixan, efectivamente. O que lle quería comentar este fin de semana, fíxense, zona do Grove da Lanzada, pouquísima xente, ni un alma. Os baños pechados, que tamén non sei por que se empecinan en non ter os baños ao servicio da xente que os utilizan durante todo o ano, e necesariamente se teñen que abrir no verán. Zona de Sanxenxo, a tope. Me expliquen por qué. O que é a zona da Lanzada de Sanxenxo, por que tiña unha chea de xente e por que o Grove non a ten. Habría que empezar a plantearse ese tipo de cousas e sobre todo darse unha voltiña polo Grove, polas calles que supostamente son referentes a nivel gastronómico, como vostede fala, o cheas que están de xente. Eu, de verdade que hai veces que non sei onde, se vivimos en mundos paralelos ou en pueblos diferentes ou non vemos dende logo a mesma realidade. E seguramente e lóxicamente, e estou plenamente de acordo de que o Grove é un referente turístico, por suposto, pero non será gracias a vostedes, por favor. En todo caso, habría que darlle o agradecamento aos empresarios e aos comerciantes que bastante teñen con chegar a final de mes para poder pagarlle aos seus empleados. Llevou a decir un exemplo, fixenlle nunha ocasión unha pregunta ou unha observación polas largas colas que se xeraron na Festa do Marisco e vostede me contestou tan sorprendentemente como que esas colas eran un símbolo claro do éxito da Festa do Marisco. Bueno, pois, o mellor habería que pensar as largas colas que xeneran ali na entrada, que efectivamente estamos de acordo que o tema da vía rápida, dende logo que hai que desdoblarse, pero que utilizando o seu mismo criterio realmente é que temos un éxito enorme no Grove, entonces vostede non é necesario pedirlle ese tipo de accións cando vostedes non realizan ningún tipo de acción ao respecto. Entonces empecen vostede ao mellor por controlar o que é seu no tema das colas da Festa do Marisco e despois que os demais fagan as cousas que teñen que facer. E no Porto Deportivo xa yo dixeron claramente e yo volvo a recordar, vostede parece que non fala coa xente do mar aquí neste pobo. En que momento lle dixeron a vostede, porque ou a nós nos dicen outra cousa totalmente diferente, a xente do mar non se quere mover daí dese porto, non se quere mover daí do porto, vostede está empecinado en poñer o Porto Deportivo aí. A xente do mar non se quere mover dese porto daí. En todo caso, terían que facer o Porto Deportivo donde era original, pero para iso xa lle dixeron que usted é un especialista en que fagan o traballo por vostede. Vai a vostede con un plan de viabilidade debaixo do brazo e presentelle as cousas que lle ten que presentar. O que pasa é que vostede está moi acostumbrado a que fagan as cousas por vostede. E xa está ben, señor Cacabelos. E o da tubería da auga é que me parece increíble que diga isto cando resulta que fai tempo, que fai nada, días que tuvo unha reunión coa conselleira de Infraestructuras e ali mesmo lle dixeron que estaban dispostos a facer a financiación necesaria sempre cando vostedes e máis a Diputación se implicasen tamén no tema, porque lle recordo que o tema da auga en municipios con menos de 20.000 habitantes a competencia é municipal, señor Cacabelos, municipal. En todo caso, tería competencia a Diputación. E ainda así, a Xunta está ofrecendo a posibilidade de intervenir nesa inversión. Por lo tanto, señor Cacabelos, eu insisto, mire, xa vou a deixar o tema todo este aparte, é que lle tendemos a man dentro do Partido Popular, tendemos a man totalmente para darlle o que son alternativas e cousas que poden levar a cabo dentro do que é a acción e a estrategia turística do noso pobo.
se non saben ou non saben desenvolverse vostedes nas feiras, como dicen vostedes, falen co Consello Local, que seguramente que lle dan unha serie de consellos con respecto a eso. E o Consello Local de Turismo, dende logo, que efectivamente estou totalmente de acordo co que dixo o voceiro de Esquerda Unida, que é un mero ente que anda por aí, que se lle ocurre convocalo cando a vostedes lle ven en gana. Pero, francamente, dentro dese Consello Local de Turismo están representados empresarios colectivos importantes deste Concello, aparte de todos os grupos políticos, e máis colectivos e empresarios que tiñan que entrar nese Consello para, entre todos, diseñar conxuntamente unha estrategia que é o que falta neste pueblo. Moitas gracias. Procedemos á votación, entonces. Moción do PP para a mellora da xestión turística do Grove. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada. Pasamos ao punto 5, non hai mocións de urxencia. Punto 6, rogos e preguntas. Pidan a palabra aos que queran intervir en este punto. Señor Otero, empezamos por... Ben, vou a ser breve en canto a rogos desta vez. O primeiro vai en relación ao entroido. Certo é que pegamos un salto cualitativo de calidade en canto ao martes de entroido. Non foi reflexado o mellor en canto a asistencia, pero si esa subida que se levaba pedindo de premios traerá os seus frutos, pero o que non pode pasar é que sea a consecuencia de unha reducción no que é o Festival de Comparsas. En canto ao sonido, temos entendido que se reduciu o presupuesto para o son, e iso provocou que viñera unha empresa con menos calidade, porque se notou que era de menos calidade. Entón pediríamos que non se prexudique esa parte, pois estes anos estábamos pedindo a referencia nacional como festa de interese nacional en relación ás comparsas. Entón creo que é un pouco incongruente que perjudiquemos ese apartado. En todo caso, deberíamos procurar unha mellora para que isto para poder acadar ese interés internacional ou nacional, non? O meu segundo rogo vai en canto ao tema dos badéns, dos novos badéns da Avenida Portugal, Estrada de Porto Meloxo, ou a Porto Meloxo. Convidaríalle que pasara por ali a velocidade que indica o vial, non a esa, incluso a menos, 10 km menos. O badén do desvío de Meloxo e o badén que hai cerca, xa chegando casi a Porto Meloxo, eso é insufrible. Eso é subir o Tourmalet. Os badéns teñen que estar preparados para que na velocidade que indica a vía pases cómodamente. Pasa pola carretera do Conde, ou a estrada do Conde, e pases a 30 perfectamente. Neso é imposible incluso a 20. Recibimos moitas queixas dos veciños en relación a eso. Estamos de acordo nos badéns, creemos que son necesarios para calmar o tráfico, pero, lógicamente, na súa medida. Entón, procuren que a empresa que realizou ese traballo que adapte ao nivel que ten que ter. Tiña notado que seguíamos á espera de documentación do Pexón, dos 10 tomos, e xusto hoxe, por correo ordinario, algo que me parece chocante, chegoume unha carta a carteira con un sobre co CD co Pexón. Non entendo ese proceder, ou se era exclusivamente para... pero bueno, podenos chamar e vamos recollelo ao Concello ou así, non me parece lógico tal, pero bueno, sobre todo despois de un mes é algo cando quedáramos en que a semana seguinte, pero agora seguimos á espera da reunión que tamén se iba a ter no mesmo tempo. Vemos que unha cousa chegou tarde e a outra sigue ainda máis tarde. Entón pediríamos esa reunión para tratar o tema do Pexón. Volvemos a preguntar que pasa en Alexandre Bóveda. Están as obras paradas, continúan, traballan, non traballan. Aquelo é tercermundista. Circular por esa estrada é tercermundista. Os coches, se non acaban no taller, pouco lle quedan.
somos responsables subsidiarios de calquera avería nun coche nesa estrada, porque ou se corta ou se tapa eso, se permite a circulación con normalidade, non con eses baches que existen agora mesmo. Entón queríamos saber que pasa aí, por que sigue parada, cando menos rogamos que se faga un adecentamento do firme mentres non se continue coa obra. E, por último, queríamos preguntar, non sei se é culpa do Concello ou non, porque non se nos avisou da visita do Concelleiro de Cultura, do Conselleiro de Cultura a Adrovello. Enterámonos pola prensa, vimos que hubo unha xuntanza ali, entonces queríamos saber cal é o motivo polo que non se nos convidou a ese acto. Nada máis. Ben, gracias, señor Outeiro. Ben, a verdade é que como se falou antes tamén de cando se trae unha moción é que existe un problema, pois nós tamén vamos facer rogos sobre asuntos que tamén xa tratou o compañeiro agora mesmo, polo tanto, é que existen eses problemas, non? Queríamos preguntar, efectivamente, tamén como se permite que se construan badéns nos que se pasa a velocidade indicada pola vía, pois se ten o primeiro un susto, e segundo unha avería mecánica no vehículo, porque non eses badéns non están preparados para pasar a 50 km/h como pon na vía onde foron instalados. Por lo tanto, facer que recomendamos que ten que haber unha revisión de todos os badéns que son competencia municipal e ver que eses badéns para un vehículo normal, un vehículo que pasa a ITV, pois está en condicións de pasalos a velocidade indicada na vía, ou senón habrá que indicar en cada badén exactamente a velocidade a que hai que pasar, porque, xa digo, eu mesmo e outros usuarios son badéns que hai que pasar a menos de 20 por hora, a menos de 20 por hora, e a min te me tocado pasar con un neno na súa silla homologada e chimpar o neno, e menos mal que vai amarrado, porque non cumplen co deseño da vía e están causando alarma para os veciños, e falamos de pobo turístico. O pouco que pase xa todos sabemos o perigo que hai, pero que pasa coa xente que pasa por primeira vez por aí? Que pasa con un visitante que chega e pasa por primeira vez? Despois, tamén se falou aquí do Entroido, daquela declaración que se iniciou para declarar de interese turístico. Queremos saber, creo que fora rexeitado pola Xunta en primeira instancia, queremos saber se vai a volver a intentar de outra forma, ou intentando que se adapte e que se acolla a esas figuras de promoción e protección, ou se habrá que esperar a que haxa un novo goberno na Xunta para que sexa máis receptivos o mellor, non? Tamén, con respecto ao Pexón, efectivamente, nós non temos constancia de que se nos chegara a documentación, non sei se esa documentación foi exclusiva ou se vai para todos, e se vai a dirección particular de cada un, ou como foron enviadas despois o explica. Pero bueno, tamén quedou en facer unha reunión para a semana cando anunciou, e dicirlle que as semanas, pois, por norma, pois teñen 7 días, e non as súas semanas que suelen ser de 70 ou do que cadre, non? Por lo tanto, que sigue facendo promesas que automáticamente sempre incumple, non? Tivemos tamén queixas pola aparición de ratos, de roedores no pabellón novo, no Monte da Vila, e queríamos saber que medidas se están adoptando e como é posible pois que non as teñamos do pabellón vello, digamos, e que si aparezca no pabellón novo, non? Que nos parece incluso chocante, non? Unha instalación pois nova, máis moderna, máis pois en mellores condicións, e pois que apareza ese problema, non? Tamén outra promesa incumplida do señor alcalde, que pasa coa conexión, coa saída do aparcamento de Entre Hortas, do detrás de Castelao, con Luis Antonio Mestre,
por activa e por pasiva, pa semana xa se iba a firmar a compra o notario, xa tal, xa non sei que, seguimos sen saber nada desa ampliación da saída do aparcamento de Entre Hortas hacia Luis Antonio Mestre. Unha, que ademais lle preguntamos varias veces neste pleno que dimensión se iba a ter, nin o sabe, nin hoxe en día seguramente lle volvo a preguntar, e non sabe exactamente nin que iba a comprar, se o comprou, se foi o notario, se non foi, e que dimensión vai ter esa rúa, se vai permitir o cruce de dous vehículos, vai facer entrada e saída, se vai permitir solo paso de beira-rúa para peóns ou non, etc. Despois antes citou unha cousa de licencias de microurbanizacións turísticas ou algo así, querín escoitarlle e quería que nos aclarara exactamente que son para vostede esas microurbanizacións turísticas, que a verdade é que non sei se veñen recoller no Pexón ou se é unha figura urbanística nova que eu non sei que desenrolo ten eso e como se dan esas licencias e onde se van a ubicar e todo eso. Nos gustaría tamén, pois, polo menos saber sobre eso. Despois, outra cousa que nos parece tan esencial, pero, bueno, ao mellor moi importante de cara ao turismo, é, pois, se o goberno ten preparado algún plan ou algunha coordinación polo tema alarmante, sobre todo alarmante, non? Pero, bueno, polo problema de saúde a nivel global que parece que vai traer o tema do coronavirus, con asuntos que van a afectar seguramente a mobilidade turística, e, pois, si ten algo de coordinación coas administracións sanitarias e, en caso de que eso inflúa no movimento dos visitantes e do turismo e dos voos, etc., ou incluso si, polo que se ve que aquí parece que é unha das zonas que menos está afectando polo de agora, pois o mellor usar eso como fortaleza para intentar captar turistas que sexan desviados de outros destinos. E por último, co tema dos tempos no pleno, a mí me parece impresentable pola súa parte que gastara dúas intervencións de máis de media hora, unha hora falando, e despois nos proíbe ao resto dos grupos pois participar nuns plenos, ademais, donde, por exemplo, este pleno donde só houve dúas mocións e, pois, que actúe con esa soberbia e con ese egoísmo, non? Pero, que pasa aquí? O sea, vostede cómese dúas ollas enteiras e os demais nin un pincho de tortilla, pero fágase ver eso, fágase ver porque é dun despotismo un pouco exagerado, exagerado. Dúas intervencións de máis de media hora e despois nos dá, cando as mocións, tiña que agradecer que a oposición presente mocións, como lle agradezo aos compañeiros, porque senón os plenos xa para nada. E dúas, o que presenta a moción é o que ten dereito a falar largo e tendido na súa defensa. E non vimos aquí a escoitar mítines seus de máis de media hora. Entende? Eu pídolle que faga esa reflexión porque é un insulto aos voceiros e aos representantes dos veciños e aos propios veciños. Vale? Nada máis. Moi ben, gracias, señor Torres. Boas noites. En primer lugar, quería preguntar por que se firman manifestos en nome de consellos sectoriais, como pode ser o Consello Local de Igualdade. Este Consello se reúne a posteriori da lectura do manifesto. Tamén quería saber, xa preguntei o mes pasado, pola situación das cesións do lado do bar Venezuela na rúa Alexandre Bóveda, en que situación estaban, porque parece que se empezan obras, pero nunca se dan terminado porque non se fan todos os pasos correctamente ou por orde. Quería saber tamén en que situación se atopa a Rúa Nova ou a obra da Rúa Nova dende as Bouzas ata Castelao. Por la miña parte, nada máis. Señora Castro.
bueno, decir con respecto ao Pexón que efectivamente nós non recibimos nada, a verdad que me quedei sorprendida dese tema, non sei, xa non lo aclarará a ver a donde enviaron a documentación, e efectivamente tamén estamos á espera desa reunión. Hai un tema que nos trasladaron desde distintos colexios, é que polo visto non se está asistindo en representación do consellos escolares, e hai certos temas que teñen que trasladar, pois que ese sería o sitio para trasladalos, que non poden facelo e transmiten esa queixa. Preguntamos tamén que pasa coa empresa de Alexandre Bóveda, si o feito de que este paralizada vai a supoñer algún tipo de digamos, sobrecoste ou ao contrario, si se lle vai a pedir algún tipo de indemnización á empresa por non executalo en tempo e forma, ou que é o que está pasando con esa rúa, pero bueno, a xente xa está un pouco descolocada ou bastante descolocada con ese tema. Preguntamos tamén en que estado está o da declaración internacional, o sea, de feira de interés internacional a Festa do Marisco, e como vamos co tema dos plazos do auditorio, porque vemos que salen pedras, sale pedra e pedra e máis pedra, e bueno, aparentemente, polo que temos entendido, non era o que estaba previsto, e vostede non lo aclarará. Moitas gracias. Moi ben, se algún quer intervir, que pida a palabra, por favor. Que te colares? No, porque este 8... A ver, Caneda, Javi, empezas ti. Brevemente, boas noites a todos e a todas. Sobre a pregunta que facía sobre o problema da futura epidemia de coronavirus, en principio, a min como concelleiro de Sanidade non me chegou ninguna información, nin planificación, nin protocolos, nin absolutamente nada por parte da Xunta de Galicia, nin do Sergas. A información que eu teño é a título personal, lóxicamente, polo meu traballo. O de intentar aproveitar que a Galicia por ahora ainda non chegou ningún caso, chegará. Non nos equivoquemos, chegará. Esperemos que chegue o máis tarde posible para que dé tempo a que aparezca unha vacuna que polo menos minimice os riscos e a extensión, pero chegará, e se non é agora serán un mes, se non é un mes serán 2. O que non sabemos se é algo que sea como a gripe, que é estacional, se se pode prolongar, incluso está dentro do verán ou máis alá, pero chegará. Pero eso, que por ahora protocolos non se nos mandou absolutamente ningún a título do que Concello do Grove por parte de quen ahora mismo ten máis información que a nós. Eu teño a información que a mí me dan por parte dos Sergas como médico, pois dos protocolos que teño que utilizar ali, no centro de saúde. A nivel de administración local e de municipio, non. Moitas gracias, señora Galiñanes. Sí, boa noite. Con relación ao tema dos consellos escolares, a verdade que me sorprende un pouquiño a pregunta, porque si ben é certo que como concelleira delegada é imposible asistir a todos eles, moitas veces porque son convocados o mismo día e á mesma hora, e outras veces por razóns laborais, pois o tempo que eu podo dedicar é incompatible co horario que eles teñen. Sen embargo, todas as direccións dos 4 centros de primaria e incluso os de secundaria e a escola infantil me trasladan todas as peticións de palabra, por escrito, tanto por email, por teléfono, e son atendidas ou respostadas, todas elas. Non todas poden ser respostadas afirmativamente, porque hai cousas que solicitan que non se poden facer dende o Concello. Incluso peticións das AMPAs e da toda a comunidade educativa estamos en contacto, non vou a decir diario porque é unha exageración, pero si todos os directores teñen contacto directo comigo cando precisan, e traballamos en colaboración e temos reunións fora de esas de Consello Escolar, que a horarios que eles e eu podemos compatibilizar. Ben, gracias, señor Otero. Boa tarde. Quería contestar ao señor Otero e ao señor Outeiro polo do entroido. Señor Otero, decirlle que o do equipo de sonido non foi en detrimento do mártir de Carnaval, simplemente foi porque agora hai que pedir 3 presupostos para a nova lei e escolleuse o máis barato. Pero aprendemos a lección, sí.
No, é que o do problema do vídeo foi o problema do equipo de sonido, foi da mesma empresa. Non foi o problema do vídeo, foi o problema da empresa do sonido. Non había problemas co... Non digo eso, digo, para a contratación do vídeo, non sei que se fixaron tres propostas tamén ou se non se contratou directamente. Non sei se me explico. Pois sí. Vale. E nada, é decir que sí, que non estuvo ben, pero que aprendemos para o próximo ano. E con respecto a vostede, decir que sí queremos retomar o de pedir esa calificación para a festa, pero bueno, tuvemos unha resposta negativa e por iso queríamos darlle un pulo que é a festa para volver a insistir e que non nos digan que non. Pero bueno, sí que vamos a volver a intentar, por suposto que sí. De todas as formas, señor Otero, non sei de que se queixa vostede do sonido que ganaron. De verdade, de verdade, que se queixe vostede que ganaron está ben, Ben, gracias. Vou intentar... perdón, sí. E, bueno, contestarlle a David, non sei onde sale a firma o manifesto que digo que non teño... Non sale firmado polo Consello Local de Igualdade que non teño coñecemento. Digo, se mo podes pasar, digo, para mirar onde está, porque a verdade non podo contestarche porque a verdade que non sei, non teño coñecemento de que fora feito así. Por min non foi feito, e mirarei como si foi Monse, si foi desde o 100, non sei onde está colgado, nin donde, nin por quen antes de facer o Consello Local, de reunilo, que se puxera co logo. Non teño nin idea. Cando me pases, miro xo, digo xo. Bueno, pero non teño nin idea. Ben, e como dicía, vou intentar ahora responder as cuestións que quedan pendentes. Documentación do Pexón, eu a verdad que deixei os CDs con toda a documentación, que son 10 volumes cada CD, e pedinlle a persona encargada do mesmo que ellos fixera chegar. Sinceramente, non contaba eu que se mandaran por correos, pero bueno, están enviados un para cada grupo político e aí ten toda a información, e intentarei pechar co equipo redactor a reunión que é certo que estaba comprometida. O que pasa é que antes quería que tuveran esa documentación para poder revisala, pero en todo caso o máis breve posible celebraremos esa reunión cos técnicos do Pexón, e todos os partidos teñen copias. Se non lles chegara, desde logo nós non temos ningún problema en trasladarlle aquí. Non daba eu conta de que fora enviado por correo, realmente non temos notificador, e ás veces igual con unha chamada era moito máis áxil. Que sí. Ben, Badéns de Avenida Portugal, pois pouco podo dicir porque estou de acordo en que temos que revisalos. Temos tamén recibido moitas queixas de moitos usuarios. Eu xa tive unha reunión coa empresa que os fixo, din que están dentro da porcentaxes da legalidade, pero é certo que na práctica son excesivos e, sobre todo, habría que suavizar un pouco a pendente, porque a altura ten que ser, porque ten que coincidir co bordillo da cera, pero que a pendente sexa máis suave para que non ocurra eso que é certo que está pasando e que vamos a ter que revisar. Respecto a Alexandre Bóveda, o problema non é da empresa, o problema é que unha vez iniciada a obra se propuxo unha modificación para ampliar un pouco o tramo que vai en Alexandre Bóveda desde o cruce con Rosalía hacia Conchases, ese tramo que está sin edificar. Nos puxemos en contrato cos propietarios e todos aceptaron, pero a formalización da cesión realmente nos está levando máis do que nos esperábamos. Houve que facer unha modificación do proxecto, houve que facer unha modificación, unha proposta de modificación da alineación cos seus informes necesarios e favorables. Hoxe me informan que está todo listo e preparado, polo tanto eu espero que mañán poda ter o documento de cesións que lle temos que ofrecer a cada propietario para que asinen, e unha vez asinada a cesión gratuita dos metros que cada un deles dá, pois rematar a obra. Podo lles asegurar que son o primeiro descontento do pueblo coa situación que estamos atravesando en Alexandre Bóveda, e posiblemente hai que reconocer os erros e non se fixo
como se tiña que haber feito, non? Primeiro, haber obtido a cesión por escrito de todos os propietarios e despois realizar a obra. Eso está provocando ese retraso e esa paralización. Bueno, esperemos que ahora sí xa sexamos quen de asinar e solventar ese problema, porque ningún queremos ver a Alexandre Bóveda na situación que está agora mesmo. Respecto á visita do Conselleiro de Cultura a Adrovello, eu solicitei unha reunión ao Conselleiro para falar deste tema. E a resposta que nos deron desde o seu gabinete foi que el visitaba a zona, o día, a fecha e a hora que nos trasladaron. Pouco máis lle podo dicir, é dicir, eu pidolle unha reunión e esa se fixo ali en pé de, digamos, da actuación. Ao fin e ao cabo é unha reunión entre a alcaldía e o conselleiro, non? Entonces, bueno, entendo que non foran convidados porque así o... Sí, a verdade que sí. Sobre ratos do pabellón, o concelleiro de Deportes que se tuvo que marchar me di que foi un furón que apareceu un día que realmente non hai ratos no pabellón. En todo caso, hai unha empresa contratada para desratización de toda a vila. E en ese momento se chama e temos un control sobre esas cuestións, pero bueno, espero que non pase máis que de anécdota e realmente non sexa un problema. O tema de Entre Hortas, pois sí que vai con bastante retraso, temos que reconocer. Aí temos, como ben saben, comprado toda a alineación que vai desde o garaxe que está dentro da zona de Entre Hortas, en líneas retas hasta o cruce, hasta Luís Amestre, o que é todo o muro e un pouco máis, eso xa é de propiedade do Concello. Queríamos negociar coa propiedade e intentar conseguir un pouco máis para mellorar o ancho da rúa en ese tramo, e temos que ter tamén a autorización de patrimonio para mover todo ese muro, porque así o require. En cuestión deso, a concelleira de obras, que hoxe non pudo estar aquí con nós, está xestionando e espero que o resolvamos canto antes, pero si é certo que estamos levando moito retraso na ampliación da salida Entre Hortas. As microurbanizacións é unha cuestión que lle aclaro. A lei de turismo modificouse e agora permiten en suelo rústico, a Xunta de Galicia, a partir de 2.000 metros cuadrados, facer campamentos turísticos. Esa interpretación, que aparentemente pode ser positiva, claro, cando falamos de campamentos turísticos falamos de os campings tradicionais que apenas necesitan mover terras, que se axeitan o monte para a ubicación na época estival de tendas de campaña, caravanas, autocaravanas, hai unha pequena instalación de recepción e acabada, rematada a época estival, a tempada de verán, eso queda como un monte. Eso é o que nós podemos entender que son campamentos turísticos, campings. Que pasa? Que nos estamos atopando? Nos estamos atopando que a raíz desta nova lei, que antes en suelo rústico, competencias totalmente da Xunta, e non se podía facer absolutamente nada, agora se están presentando proxectos donde se presenta primeiro un edificio, un sólido, para a recepción, para o restaurante, para os baños, para a tenda, que permanece aí desde que se queda feito durante todo o ano. E ademais agora o que son os novos campings, que son estes espacios donde xa se fan soleras de hormigón, donde se construen bungalows de 40 metros cuadrados, totalmente dotados, divididos, con habitacións, con salón, cociña, baño, donde se fan accesos como rueiros polo propio terreo, con todo o saneamento, con todo o abastecemento, e que de feito algún proxecto que nos teñen presentado acolléndose a que son campamentos turísticos, pero que xa o titularon así, microurbanización en. Entonces, claro, aí é o que lles trasladaba. Nos entendíamos ou entendemos que eso, para tramitalo, fai falta un plan especial,
E aí hai, bueno, pois hai unha discusión xurídica, pero que me refería ás microurbanizacións son eso, son que realmente ahora coen terrenos 2.000 metros, 5.000, 10.000 metros en suelo rústico e presentan un proxecto onde construen un sólido de recepción, de restaurante, de baños, de tendas, e despois, pois, posiblemente, como hai algún xa presentado, 40 parcelas onde ubican bungalós para todo o ano, moitos deles, incluso ahora nos enteramos que se venden, e polo tanto ese concepto de camping que podemos ter deixou de ser un camping para ser, para min, unha microurbanización encuberta, pero xa nin encuberta, é dicir, algúns xa lle chaman así, presentaron algún proxecto microurbanización, é dicir, non é para que coñezamos todos un raeiros, pero é unha microurbanización onde unha parcela desas dimensións se presentan, pero xa lles digo, parcelas de 50 parcelas, por exemplo, onde se instala un pequeno xardín, un sitio para aparcar o coche e un bungalow de 40 metros cuadrados, así. Entonces, eso campamento turístico nos xenera bastantes dudas. O nome microurbanizacións é porque un deses proxectos se presentou xa así, como microurbanización. Hubo un aprobado e a raíz de que nós tomamos unha decisión de que para sacar adiante eses tipo de actividades requirimos un plan especial, porque está en suelo rústico, e un plan especial sobre todo de infraestructuras e dotacións. A Xunta de Galicia di que para un campamento turístico en suelo rural, en suelo rústico, non necesita un plan especial. Nós entendemos que sí, bueno, pois ahora mesmo aí temos unha disquisición. Certo é que hai xa presentados, creo que son como 3 proxectos importantes. Un é unha ampliación de un camping actual que amplía moito máis do existente, e outros 2 son en 2 terrenos de máis de, estamos falando en terrenos de 9.000 metros cuadrados. Oye, tes que garantir que o abastecemento de agua, o saneamento e todos os servicios tes acceso a eles, porque xa digo, son suelos rústicos e a maioría deles non teñen a capacidade para esa cuestión, non? E non queda moi ben explicado ou documentado que vayan a ter eses servizos. Pero o peor de todo eso, que nos podemos atopar de repente en suelos rústicos de alta protección medioambiental con movimentos de terra, con saneamentos, abastecementos e parcelas con bungalós e que van a quedar aí constantemente os 12 meses do ano. Por lo tanto, xa lles digo que eso nos xenera bastantes dudas. Os tempos do pleno, pois será cuestión posiblemente de falalo e facer, como dicía o compañeiro de Esquerda Unida, dun regulamento interno, como se fai na maioría dos concellos, e medir os... Aquí estamos a libre tempo de intervención e ao mellor si que era bo regular os tempos, non lle digo que non. Non lle digo que non. E por outra parte, tamén é certo que no Grove temos a tradición de facer un pleno cada mes, cando por lei non é así, podría ser perfectamente cada 2 meses, e se está vendo que cada vez hai menos cuestións de pleno, e por eso digo que o pleno cada vez máis é un organismo de control político que non de xestión, porque as cousas prácticamente todas se levan xa por xunta de goberno local. Bouzas Castelao, bueno, pois si, aí tamén estamos con moito retraso, estamos tendo problemas para a cesión e non queremos cometer o mesmo erro que en Alexandre Bóveda, non temos firmadas todas as cesións, todos os propietarios, e cada día son máis pesimistas respecto a esta obra. De feito, a ver se un día o goberno nos sentamos e pensamos se continuar con esta actuación ou cambiar a inversión para outra actuación, porque a verdad que adquirir ou ter as cesións gratuitas dos mesmos se empeza a complicar bastante. A Declaración Internacional da Festa do Marisco, hubo un cambio na normativa, ahora requiren aparicións en medios, soportes tecnolóxicos, e estamos recopilando todo o expediente para tramitalo, pero o cambio, a verdad, que non nos favoreceu moito, porque ahora exixen publicacións que antes non permitían, publicacións en medios e en redes sociales, prácticamente na súa totalidade. Por lo tanto, temos que adaptar o expediente á nova petición e ao novo requerimento que nos piden. E respecto aos plazos de auditorio, é certo que atopamos máis pedra da esperada.
Inicialmente fomos moito máis rápido do esperado, agora nos últimos metro e medio de excavación fomos con máis retraso, pero outro día tuve en reunión co director do proxecto, do director da obra, e me decía que ao mellor moi apurados, pero que en principio seguimos mantendo os plazos que a execución do Peixón ten estipulada. Por lo tanto, esperamos cumplir porque nos xogamos moito, sobre todo de cara á subvención que ten a Diputación de Pontevedra. Creo que quedan respostadas todas as preguntas e rogos plantexados, polo tanto, sin máis temas que tratar, se levanta a sesión. Moitas gracias, boas noites. E tú dijiste que era un pleno rápido. No te pregunto. Bla, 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 pero pues la hora de la verdad...